Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 143. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada 143, 11 ata o 150 chegará esta temporada. Grazas por acompañarnos, como digo, unha semana máis aquí no 11 galego, en directo ou en diferido. Para o tío en diferido, o de sempre, un like aí, avisade aos colegas, mandándollo aos amigos, deixade un like, un comentario tamén coa palabra clave que soemos deixar para que chegue a máis xente, para que o algoritmo malia facelo en galego, pois tamén yo recomende a máis xente poida gozar do noso fútbol, do fútbol que é o que máis nos gusta. Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que tal? Grande Madialevo. Que tal? Aí está, un 11 moi ourensán e aí está Antón Vieites vestido para a ocasión. Coa camiseta especial da Unión Deportiva Ourense. Grazas Madialevo por ese suscripción. Efectivamente. Sí, Unha noite máis co fútbol da xente, dixo Madialevo. Que grande. Sí, literalmente o fútbol da xente. Bricocentro Paradelo, queres dicir? No, tamén, pero sí, bueno, todos os nomes de toda esta xente nada. Eso, por parte da Unión Deportiva Ourense, por parte do meu outfit, temos un prota agardando en Ourense, como vai ser todo hoxe. Espectacular, protagonismo ourensana preferente sur, por arriba e por abaixo neste 11 galego 143. E o primeiro é falar do mellor alimento do mundo, ademais do máis proteico, el huevo de la abuela. A huevería tamén ali en Melide, no día e no Carrefour el huevo de la abuela. Tamén na meirán de parte da hostelería galega, os mellores ovos do mundo, os camperos, os de Melide, os dos irmáns Casal. El huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada. E o protagonista do noso bazo da xornada con el huevo de la abuela neste 11 galego 143 é do ano 2002 e xa é capitán e marcou o tanto do empate en San Rosendo en apenas 5 minutos despois do tanto de Alejandro Graña prol do Choco, un golazo que agora veremos e que permitiu o Sporting Celanova coller folgos e acabar remontando o partido para seguir soñando coa permanencia. Agora mesmo a 4 puntos precisamente do outro ourensán, do Cented Academy. Diego Rivera, que tal? Moi boas noites. Hola, que tal? Moitas gracias por invitarme, todo ben. Alegro, home, despois de gañar estás mellor, non? Está sendo unha tempada complicada, pero despois dunha vitoria máis remontando contra ademais un rival directo, pois imagino que moi contento. Sí, a ver, está nos costando, acostumbrados tamén do ano pasado a gañar máis veces, pois bueno, sí que se fai difícil estar semanas sin ganar. Pode ser un pouco... Perdón, Antón, un pouco vitoria, eso de... Está moi manido, non? O tema de punto de inflexión, non punto de inflexión, pero é o que digo, non? Tamén un partido que vai 0-0, que marca mediada segunda parte o Choco, ser quen de empatalo, ser quen de acabar remontando coa túa xente, pois un pouco esa inxección de moral que precisan ás veces os equipos para tocar tempadas tamén un pouco, non? Sí, a ver, sobre todo por o tema das dinámicas, que moitas veces incluso sin facelo tan mal ou sin merecer tanto castigo, ao estar nese tipo de dinámicas negativas, sí que é certo que cando che meten un gol, pois como que nos tiña costado moito, pero este fin de semana, pois a verdade é que tuvemos a sorte de meter o gol un pouco despois de que nos meteran eles o primeiro e ao final pois pudemos remontar e bueno, para seguir aí na pelea. Dicía que sobre todo tamén é importante porque tiña aquí apuntado despois da goleada entre semana no adiado diante do Antela. Sí, bueno, levamos un par de partidos seguramente perdendo dunha maneira moi abultada, porque foron os partidos, creo que o do Antela tamén non merecemos perder, ao final foron dúas accións a balón parado e un erro noso, incluso tuvemos para poñernos a un gol fallando un penalti. Bueno, bastante castigo, como che decía, nestas últimas semanas, porque realmente merecemos.
Anda xente xa por aquí polo chat. Diadre Barraca, boas noites ficaboleiros. Tamén Madia Levo, Celanova, a Vila dos Poetas. Ti ser eres de Celanova ou de onde eres? No, bueno, eu levo xogando toda a vida en Celanova, pero son dun pueblo cerca de Celanova, Quintela de Leirado, non sei se coñecedes, está a uns 15 km de Celanova. Eu son de ali, vivo ali, pero bueno, toda a miña vida, e sobre todo que é o deporte, pois está vinculada con Celanova. Di Madia Levo que concello, o sea que no xogo este de Alex Gesto de Twitter do xogo dos concellos en Galicia ten que aparecer aí. Como é o nome? Bonito nome, como é? Quintela de Leirado. Sí, señor, Quintela de Leirado. Bueno, dixeche antes un pouco a sorte de meter o gol 5 minutos despois de que marcara o Choco. Non sei se sorte ou non, hai que velo, pero pareceme un golazo, Bueno, é bo gol, pero mira, se vos conto a verdade, normalmente son eu o que pon os corners, pero antes, xusto nese momento, dixenlle a un compañeiro que se chama Brais que o puxera el para sacar rápido, ademais, e xusto no único que non puxen en todo o partido, pois dixen, bueno, vou a entrar, tuve a sorte de que me caeu aí o balón, rematei e foi gol, a verdade é que deuse todo. Hai que entrar máis, Sí. Aí está a acción do gol. Balón segundo pau. Unha especie de volea aí de primeiras, é un bo gol. O de poñer os centros, ti... A ver, igual ahora nos acusa Jatalim de non preparar as entrevistas. Defensa, é curioso que un defensa poña os corners. Bueno, este ano estou xogando... Bueno, son centrocampista, este ano sí que é certo que estou xogando a veces de central, pero bueno, a min o noso segundo entrenador, que é o que se encarga do balón parado, Javi, bueno, ao largo da temporada pois fomos probando aí a poñer o balón parado e últimamente pois teño feito bastante ben, según me din eles, e entonces pois é o que me manden. Ves, xa está aí vacilando polo chat Jatalim, non saben nin de que xogo invitado show. Non, a nos dixéronos que o central do Celanova marcara un auténtico golazo e aquí tedes en fica coa bola, xente. Tamén dicía Jatalim, eu vin un Celanova Choco fai 15 e 17 anos con Jacobo Montes no banco do Choco. Levaba 13 anos o Celanova sen estar en preferente, coido. Ti xa estabas o ano pasado no ascenso. Claro, está a tempada, como dicías antes, sendo totalmente contraria un pouco. Que tal a preferente, que tal o nivel, como ves? Sí, levaba o Celanova, pois sí, creo que 12 ou 13 anos, como di, sin estar en preferente. E bueno, ano pasado tuvemos a sorte de que en playoff ascendemos, bueno, foi moi bonito, pero claro, pasar de o ano pasado a ganar a maioría dos partidos a este ano, pois claro, a categoría moito máis exixente, xente moi preparada, tanto físicamente como a nivel de xogo. Sí que é unha categoría moi boa, hai xogadores de moito nivel, bueno, pero tamén bonita, non? É moi bonito que Celanova poida disfrutar dunha categoría como a preferente, porque, bueno, xa che digo que é unha vila e un pueblo de moito fútbol. E un pouco a última tamén sobre o partido de onte, xa que vimos o primeiro gol, o empate, tamén que nos contes como foi o 2-1, o gol da vitoria, porque creo que foi, así polo que vin en TV, unha especie de transición que acaba dentro, a cámara, non nos saquei porque a cámara nin o grava, nin o capta. Como foi ese treito final de partido, supoño que moi importante para vos, para sumar estes 3 puntos. Sí, bueno, o segundo gol noso fai no Brais, de feito é o compañeiro que me pon o centro no primer gol. Sí, unha transición por banda izquierda, fai unha xogada moi boa e vaise do seu par, xusto de liña de fondo. A verdade que foi un pouco raro porque dende onde estaba eu xa parecía que o balón iba a sair e salvouna, e non sei nin como fixo, pero casi desde a liña de fondo meteu o gol e, bueno, a verdade que foi unha suerte e moi ben. Terceiro gol da tempada, pode ser? Sí, penso que sí, levo 3, 2 en Liga e 1 en Copa, creo, sí. A Fudgal pon 3 en Liga, ou seja, que igual che puxeron na acta aí algún de regalo, de agasallo, non está mal. Non sei, pode ser, igual se equivocaron. O que sí, 26 partidos, 25 titularidades. Estalo xogando completamente todo, capitán do Celanova, tamén un pouco ese factor responsabilidade sendo ti moi novo aínda para xogar en preferente. Sí, bueno, somos 2 capitáns, un Iago que, bueno, ten un ano máis que a mí, pero tamén é novo. A verdade é que en general somos un equipo moi novo,
algo que tamén se nota despois a hora dos partidos, e a verdade é que sí, unha suerte, porque xa che digo, eu xoguei toda a miña etapa de base en Celanova, bueno, logo en juveniles fun para Ourense e tal, pero vamos, é dicir, toda a vida estuve en Celanova, como que en día poder ser capitán con 22 anos, a verdade é que é un orgullo e moi contento. Antón, hai máis preguntas por aquí polo chat. Dicía Jatalim, que sempre pregunta polo mesmo, como xogador da Preferente Sur, que tal cos dolemos? Jatalim chama os dolemos os bad boys, porque di que nos seus partidos sempre hai moita gresca, e pregunta se houbo lío no partido entre Celanova e Lemos. Bueno, xa fai unha volta casi, a verdade que lío o mítico dos partidos que, bueno, quentaste tal, a verdade que nese partido estuvéramos moi mal, ganárannos claramente, pero bueno, non recordo que houbera lío nin nada por o estilo. A verdade non sabía que chamaban así aos xogadores do Lemos. É que Jatalime moito. Tamén pregunta por aquí outro amigo, preguntalle polo Antela, que ademais xogamos este mércores na Copa contra eles. Bueno, Antela a verdade que son bueno, coñecidos casi todos, o sea, levámonos ben entre nós, e a verdade que temporadón da Antela, tanto en Liga como en Copa están aí para disputarse con nós pasar, seguramente o que pase desta eliminatoria pois vai ter posibilidades de chegar á final, en Liga pois espectaculares, a verdade que teñen moi bons xogadores, como equipo funcionan moi ben, estáse vendo, de feito están aí arriba e eu creo que, na miña opinión, merecidamente. Estaba vendo que na Copa partido mércores 8:30 e xogades, claro, por tanto xogades 2 veces seguidas contra eles nunha semana, non? Ou... Sí, señor, 2 veces. Xogamos o xoves o xoves o aplazado de Liga e agora outra vez o mércores contra eles en Copa. A verdade é que sí. Como cando pasa co Barça e o Atlético de Madrid, agora en Liga e na Champions, é así. O noso fútbol é o mesmo. Parecido, a menor escala, pero bueno. Imos ver a clasificación da Preferente Sur. Con esta vitoria quedades aí con 23 puntiños, como dicíamos antes, a 4 do Centel, pero bueno, tamén complicándolle un pouco a vida ao Choco, que leva unha xeira horrible. 26 Tide Choco, 29 xa Alerta Navia. Tiña por aquí Antón, restan 21 puntos. Non sei se votades contas, se non as votades, se preferides non mirar a clasificación. Como está a cousa no vestiario? No, a verdade é que preferimos ir domingo a domingo, porque ao final de pouco che vale botar contas a larga se non ganas o próximo. Entonces, nada, un pouco que nos dio o míster, que ir partido a partido, se podemos sacar os 3 puntos perfecto, e ata onde nos dé. Evidentemente, claro que todo o mundo queremos salvarnos, pero non podemos mirar ao lonxe, e hai que ir pouco a pouco. Que xogador che sorprendeu máis neste debut na Preferente? Con quen quedarías? Ou un par, por lo menos? Non conozco moitos así por nome, porque nunca xoguei en Preferente, xa che digo, pero bueno, gustanme varios. Gustoume moito o número 14 de Atios, non sei o nome, pero gustoume moito, un chaval zurdo moi bo. E bueno, hai varios, en Xinzo hai moi bons xogadores, Charlie, xogadorazo. Hai moitos. E no meu equipo tamén moi bons xogadores nesta liga. Antón? Imos a falar do 14 de Atios porque onte deu unha asistencia que vai a estar neste 11. Por volver un pouco ao equipo, que se é a tema puntuación, son dos 23 puntos, 19 quedados na casa. Está claro que todos pasan por aí, non, pero falta mellorar un pouco o nivel fora da casa para acabar de engancharse. Sí, está claro que, bueno, sempre falamos entre os compañeiros que sí que en Celanova nos sentimos moi cómodos, en Celanova a xente apreta moito, sempre animando. O ano pasado en playoff viñeron autobuses cheos por todo Galicia as eliminatorias, e así que en Celanova nos sentimos cómodos, e é onde estamos sacando a maioría dos puntos. Volvendo de fora da casa, sí que estamos penalizando moito eso, de non ser capaces de sumar de 3 algunha vez fora da casa, porque ao final é o que te mantén, é o que temos que intentar mellorar de aquí ao final de Liga.
ese partido de volta, ese partido do ascenso, foi curioso, primeiro porque estaba a reventar o campo de Baño contra o Cordeiro, e foi curioso porque a ascender, pero perdendo o partido de volta. Pola renda que tiñades do partido de ida, acabades caendo nese partido de volta, pero ascendedes. É un pouco sensación completamente doce, pero perdendo o partido de volta. Sí, a ver, diríache que tamén acusamos moito o tema de nunca haber xogado partidos dese tipo, xente moi nova. En Celanova sí que como é a ida non tes tanta presión, fixamos un moi bo partido, acórdome, sacáramos un resultado moi bo. Bueno, marcar a Johnny, que seguro que o coñecedes, e leváramos unha boa ventaxa para ali. Ali sí que fora un partido moi raro, acórdome que a grada era nosa totalmente, o sea, todo o mundo era de Celanova, pero como que salimos, eu falaba con moitos compañeiros, bueno, somos todos amigos e falábamolo, como que estábamos idos, non sabíamos moi ben onde estábamos, ubicarnos, costarnos moito. De feito, meterannos gol, o primer gol, bueno, perdéramos, e meterannos o primer gol moi cedo, e dixemos, non vamos aguantar, non sei nin como, todo o partido aguantando ese resultado, e ao final acabamos ascendendo, a verdad que foi un increíble. A seguinte pregunta era xusto sobre Johnny Magisano, tamén sobre Alberto Novoa, que foron un pouco os nomes así de relumbrón un pouco que tiña este Celanova en preferente, pero coido que levan semanas en participar, non? Ou polo menos Johnny non estiveron convocados esta fin de semana. Sí, bueno, Johnny someteuse a unha operación por unha lesión que tuvera, creo que lle quitaron aí uns tornillos no peroné ou na tibia, non o sei moi ben, mentiríache, pero bueno, algo así. Sí que está recuperándose, esperemos que poidamos telo para estes últimos partidos que nos fai moita falta. Alberto está xogando, o sea, leva xogando, eu creo que todo desde que chegou, a verdad que é son dous xogadorazos que nos axudan moitísimo. E outros, perdón, dai Antón. No, así, xa que, bueno, o que dicías, non? Que nunca estiveras na preferente, que tal en liñas xerais o nivel, a túa sensación, a túa experiencia desto? Porque nunca estar na preferente, dicía Anxo dato de 25 titularidades en 26 partidos ou algo así, son números moi bons. Sí, o sea, tuve a suerte de que, bueno, xa o ano pasado sempre este Mr. Ángel confiou en min, levame entrenando desde pequeno tamén, a verdade é que este ano sacado, creo que ese partido que falades foi contra Choco na primeira volta, que viña de lesión, e non, os partidos que non estuven foi por lesión, pero sempre que estuven o Mister confiou en min, e moi contento de sumar minutos nesta liga, que é moi bonita. Bueno, o nivel sí que noto moito cambio de primeira a preferente, sobre todo nivel físico, a xente xa está moi ben preparada, xa son moito máis dinámicos, a velocidade, eso, contento porque é unha liga bonita, e a pesar de que os resultados estén sendo, bueno, non como esperemos, o sea, non como esperábamos, polo menos é bonito competir a estes niveles e xogar contra xogadores así de bo nivel. Preguntou Martín Albelo se tes outras ofertas, iríaste do Celanova como capitán. Deus non o queira, se baixa o Celanova e chama un Antela, un Cente de seguir en Ourense, que farías? Bueno, eu non teño, o sea, de momento a min non me chamou nadie, bueno, hai que esperar a acabar a temporada porque a temporada é moi larga, eu o que quero é xogar no Celanova, se pode ser en preferente, pois en preferente, pero bueno, eu estou moi contento en Celanova, é a miña casa, o meu deseo é seguir aquí por moitos anos. Por ir rematando, tiña eu outra curiosidade do cadro de xogadores do Celanova. Antes falache do adestrador, de Ángel Mociño. No cadro de xogadores hai un Miguel Mociño e Adrián Mociño tamén. Son familia, non son familia? Como se leva iso? Sí, bueno, tamén está Mauro Mociño, que... A ver, explícoche. Miguel e Mauro son irmáns e son os fillos de Ángel, do entrenador. Adrián é sobriño, é dicir, é o primo deles, de Miguel e de o Celanova dos Mociño, aí o tes. Efectivamente, incluso nos juvenís hai un rapaz que se chama Gael, que é o irmão de Adrián. É dicir que o ano que ven, que creo que é cando Gael acaba juveniles, incluso podrían coincidir 4 mociños no primer equipo máis o entrenador. Sí.
Claro, que as cenas do equipo son cenas familiares, realmente. Prácticamente, sí. Estades pa que Ortiga rebautice a canción. En vez de as mociñas que van ao baile, os mociños que van ao baile. Que vamos a baile, sí, aí. Sí, señor. Estaría ben. Tamén tiña por aquí apuntado Antón un pouco o paso pola Unión Deportiva Ourense, non? Ese paso que antes deche efémero, que foron coido 2 tempadas só, pero que tal ese recordo e por que decidiche volver ao Celanova? No, moi ben na Unión Deportiva Ourense, moi ben. Fun en juveniles de segundo ano, que me chamara Jorge de Dios, que era o entrenador do juvenil ese ano, e a verdade é que moi ben, sempre confiou en min, xoguei todo titular hasta que un partido, creo que foi contra o Bouzas, en juveniles, pois, bueno, tuve a mala suerte de ter unha lesión grave de rodilla e túveme que operar. Xusto se parou tamén a liga por COVID e acórdome que como non podía ir a fisio nin a rehabilitación porque estábamos pechados na casa, pois como que a lesión se me prolongou 3 meses máis do que iba a ser. Entonces, o meu último ano de juvenis na UDO, en Nacional, só pudera xogar 2 partidos, claro, como estaba así un pouco de ánimos e claro, como non me recuperara ben e demais, chamáramos Celanova e dixen, bueno, como non estou físicamente ben, nin teño esa confianza que tiña antes da lesión, que sí que me encontraba moi a gusto en Ourense e tal, dixen, bueno, pois como me chamara ao equipo do pueblo, quero sumar minutos, quero recuperarme, foi o que fixen, e desde ali, desde o primeiro ano de senior, pois estou aquí en Celanova moi ben, a verdad. E as dúas últimas, entón non ten ningunha máis. Xa por rematar, dixo Jatalín como foi a noite do ascenso. Aquí, bueno, temos aí a fama esa da troula, das celebracións que sempre a de Entroido tamén pode contar. Tamén, da de Entroido. Entón, como foi un pouco... Quen foi o máis perxudicado e ata que hora durou esa festa do ascenso do Celanova? Bueno, foi unha pasada, porque, bueno, claro, xogamos en Valga, que é sobre, bueno, 1 hora e media, casi 2 hasta Celanova. Nada, no autobús xa viñamos aí de festa e con música e demais, e cando chegamos a Celanova, hai vídeos e demais, esperounos na plaza todo o pueblo como se fóramos xogadores profesionales, sabes, que acabamos de ascender a preferente, pero a verdade é que foi unha locura, e claro, sínteste xogador de outra categoría, non? Bueno, a noite sí, a noite alargouse moito, e o máis perxudicado, pois, non sei. Diríache que Javi Gallego, igual foi o máis prexudicado de todos. Mira, que foi xusto que nos dixeron que era como o teu colega máximo escudero no vestiario. Dixeron que erades un pouco como Batman e Robin no vestiario do Celanova, que ti e Javi que erades aí todo o tempo xuntos. Sí, a verdade é que estamos sempre xuntos, o sea, somos os mellores amigos, xunto con Iago tamén, o capitán. Levamos os tres toda a vida xuntos, xogando xuntos. Eu teño un ano menos que eles dous, pero, bueno, como sempre me chamaban para xogar con eles. Bueno, Javier tamén de Quintela de Leirado. Levamos toda a vida xuntos, e sí que nos fan a coña de Batman e Robin, de Bonnie and Clyde moitas veces tamén. Porque sí, pasamos a vida xuntos os tres e a verdade que moi ben. E a última clásica, facemos ya todos os protas que pasan por aquí por Figa coa Bola para coñecerlos un chisquiño máis fora do céspede. A que te dedicas ou que estudas ou que che gustaría ser de maior máis alá do fútbol, Diego? Bueno, eu estudio Administración de Empresas na Universidade en Ourense. E ademais tamén entreno os nenos da base de Celanova nas escolas deportivas. Bueno, varios do equipo, estamos eu, Mauro Mociño, Javi Gallego, Iago, entrenamos todos aos nenos pequenos, eu entreno o Benxamín B, e a verdade é que é eso, o que me dedico é tamén a xogar. Futuro adestrador, entón. Veña, facemos ya de Jatalín, que se non se vai enfadar, que xa deixou antes. Diego, pensas que a primeira de Ourense é máis frouxa que as de Vigo ou Pontevedra e logo iso se nota ao subir? Non teño ni idea, non piloto nada de Pontevedra e de Vigo, pero bueno, o ano pasado sí que é verdad que todo o mundo nos dicía eso cando nos metemos en playoff, vai vos costar moito porque ali hai moita xente. En Galicia, Ourense igual é o peor porque hai poucos equipos e ao final pois ascendemos nós. Non che sabría decir porque xa che digo, en Pontevedra, en Vigo non teño nin idea nin controlo nada.
Pois Diego, moitas grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola, por atender a chamada do 11 galego 143, parabéns por esa vitoria e ese golazo e a mellor das sortes no que resta nesa pelexa pola permanencia. Unha aperta forte, moitas grazas. Vale, moitas gracias a vos por invitarme. Nada, esperemos salvarnos e que vos poidades velo. Eso, nada, outra vez, moitísimas gracias por invitarme e un saludo. Moitas grazas, Diego, unha aperta. Gracias. Chao, chao. Aí estaba, sí señor, o capitán do Sporting Celanova xunto con Iago, ese era o protagonista do bazo da xornada. Moita sorte o Celanova, di Madia Levo, temos os ovos, temos a proteína, imos agora ao ximnasio, o mellor ximnasio do mundo, na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, tremendo bíceps, culturizado aí no... cultivado, aí no Exalta Centro... culturizado tamén, No, sí. culto espero que sexa así. Cultivado aí no Exalta Centro Deportivo, na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo, pronto, moi pronto, non queda nada, están tirando paredes, están a pique xa de abrilo. O Exalta Alo tamén en Pontevedra, un mellor local para que esteades aínda máis cómodos, así que o Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. Non saímos da provincia de Ourense, como xa dicíamos ao principio do directo, e que o Atlético de Arnoia leva 3 partidos a domicilio co mesmo resultado de maneira consecutiva ante o Moaña, Umia e onte ante o Alertanavia no Federativo de Coia, o equipo de Manel Vázquez que venceu por 0-2, ademais sacando rédito nas segundas partes. Por segundo fin de semana consecutivo, o noso prota, ano 2000, marcou os dous, tipo carismático, aínda que creo que non lle gustan os micros. Sandro Raposeiras, que tal? Boa noite. Que tal? Boas noites, un placer estar aquí con vos. Placer, pero custou, Bueno, non se me dá moi ben isto de falar, aparte estuve atrevindo co galego hoxe. Pois agradecidos ben. que non hai moitos que se atrevan. Oye, tiña por aquí Antón apuntado, que vos pasa fora da casa, que estades un pouco no día da marmota. Sí, a verdade é que rendimos mellor fora da casa que na casa, eso é increíble. Non sei que nos pasa na casa que non se está dando resultados, pero bueno, pouco a pouco iremos gañando esa confianza para ganar na casa. Parece un pouco Operación Jaula, Antón. Onde estás agora mesmo, Sandro? Agora estou... Parei aquí nun bar que iba a chegar a casa, non me daba tempo, estou xusto de batería, pero bueno, parei aquí. Agardemos que dure para a entrevista inteira. Sí, malo será, eu creo que chega. Antón. O que dicías, bueno, segundo mellor visitante da categoría, ese o positivo, pero despois na casa dende os 6 de decembro, sen gañar. Sí. A verdade é que non sei, que é inexplicable, porque fora da casa estamos sendo un equipo compacto, que estamos gañando case todos os partidos, senón empatando, competindo sempre, pero logo na casa, non sei, hai factores que nós non podemos controlar. Se saíron varios vídeos de accións que perxudicáronos, entonces non sei. Seguiremos competindo na casa como sempre, como facemos fora, e a xente ten que vir a animar e axudarnos. Novo ficaboleiro. Estás animando xa o chat por aquí, puxo Raúl GT, xogador Exalta polo corpo esculpido que ten, non? É que non ves. É que hai que quitar os comentarios, a partir de hai que quitar os comentarios. Vame por tolo. Mais, Martín Albelo, preguntadlle se o Rayo 21 ascende iríase por equipo do seu barrio. Bueno, algún día acabarei nese equipo. Que sigan ascendendo, que están facendo boas temporadas e alégrome moito por eles. Algún día non vou dicir que non, porque algún día seguramente. Alex, que me deas grazas por carrilearlo no pádel, porque ves do pádel, non? Ves do pádel. Sí, veño a xogar con Alex Veloso, sí, gañamos. A verdade é que carrileou porque eu estou bastante cansado onte. El non correu moito. A ver, é que onte, polo que nos dixeron, foi un partidazo. Había algún que facía comparación con Bellingham, marcando tamén 2 goles. O polivalente Sandro Raposeiras, onte tivo que ser un partido, cuidado, dos vos. Digo unha cousa, no primeiro tempo toquei 3 balós. O que pasa cos goles, claro, ao final camuflan todo. Pero hai que ser humilde, 3 balós toquei. Non fai falta dicilo,
Bueno, No, aquí se dice. iso deixa mal a fica coa bola, que Claro, porque só se nada, queda coas estatísticas. Dice todo. Aquí non hai filtro. Oye, Videira... Por lo tanto, Antón, marcaches 2 goles e tocaches 3 balóns, quero decir. Claro, ao final é efectividade. Digo eu. Pa que máis? Oye, titularidades, se non está errada Futgal, 22 de 25. E terceiro gol da tempada con estes dous. Pode ser? Sí, estuve en un partido sancionado, outro non pude ir por traballo. Sí, está ben. 3 goles. Que tal? O sea, batín o récord de goles en senior, creo. Ou debo andar polos 3, sí. Porque, a ver, que logo Jatalín nos di que non facemos os deberes. Posición exacta no campo, a Sandro todo o mundo di que polivalente, esta fin de medio centro, non? Este fin de medio centro, media punta, sí. A veces, bueno, a maioría das veces medio centro defensivo, xa me ten tocado anos de xogar de central tamén. O noso xogador favorito para os 11 galegos, que podes colocalo, de todo. case en cualquier lado. Onde me poño míster. É unha mágoa porque preguntamos o Alertanavia polos goles, dixeronnos que nos los iban a enviar a cámara B, o pasa que non cargou, entón non temos os goles para este 11 galego, pero bueno, subirémolos ao longo da semana. Agora podes ti aquí describir como foron e despois cando os teñamos comprobamos canto te flipache, sabes? Non me vou flipar nada, mira. O primeiro, un balón que Tumbeiro me deu o espacio, que xa bastante porque Tumbeiro sempre está ca cabeza así como un cabalo que quere tirar de todos lados. Peguei un berrido, mandou un espacio, bueno, eu definín ben o palo largo, porque eu, claro, cando xa estou 3 cuartos de campo pa diante, xa estou intentando dar o pase que se me nubla e empeza a baixarse a persiana. Entón, bueno, pegueille e entrou. E o segundo foi dun córner que a defensa deles hundíase moito, entón cando entrou Rubén Arce dixenlle que me pusera a rasiña para pegarlle de primeiras e por sorte entrou. 2 bons goles, a verdad. Aí. Estiveron ben. Unha vitoria, falábamolo antes, ese inicio, moito tempo tamén en playoff, agora mesmo 42 puntos, esa irregularidade de a casa fora, pero estades a 6 do Portonovo. Pasa que os 5 de arriba coido que están moi fortes. Como ves a cousa nesta preferente sur? Está como é a preferente sur, sempre está apretada. Na primeira volta íamos segundos e xa pensábamos que íbamos chegar ao playoff. A final é moi complicado estar nestas categorías sempre ao mesmo nivel. Entonces na segunda volta, xa como sabedes, aprétase todo sempre porque os de abaixo queren salvarse, os de arriba queren meterse. O noso principal objetivo era a salvación. Creo que estamos matemáticamente non, pero prácticamente. Entonces a partir de agora todo o que teña que vir virá. Home, con 42 e a 6 do playoff, dicir que a salvación está... Eso sí que é bueno, o contrario a fliparse, Levo 3 anos a Narnolla e os dous primeiros salvámonos cando faltaban 2 jornadas, así que eu sei como é esta liga. Perfil baixo, entón non? Hai que facer os puntos, si primeiro facer os puntos e despois xa, se pode mirar para arriba. O que ven son que nas 4 vindeiras semanas os 3 derbis ourensás. Correcto. E iso que? Como favoritos, non? Iso non, favoritos en canto a tabla tampouco, porque está Antela por encima nós, que saben este finde. A ver, os derbis son derbis, todo o mundo quere gañalos. Para esta provincia pois é moi importante os derbis. Que tal o Federativo de Coia? É bo campo ese, Sí, está ou non. Boa alfombra, para falar mal, como vou falar mal del? Está ben. Sí. Dise en comparación coa Queixeira ou que? Non, que Queixeira está nova. Entón, que en Coia creo que xogan moitos equipos, entón está bastante queimado. Pero bueno, claro, a Queixeira como é... Por iso, a comparación positiva para Queixeira, neste caso. Sí, claro. Sí, claro, porque a antiga Queixeira xa choveron palos. Iso era un patatal, moitas veces. Iso era unha locura. Viñan os equipos e estaban todos, nada máis chegar ao estadio grabando o campo. O fútbol de antes. Unha pataqueira, como puso en xogo hoxe co Pasarón, que levantou moito revuelo. Sí, señor, mitad terra, mitad erva.
Unha mágoa. Na miña humilde opinión, unha mágoa que o cambiaran. Ese era o fútbol Sí, é auténtico. verdad. É como Cantarrana, eso tiñan que deixalo como estaba, que era a maxia Sí. de Cantarrana. A min gustábame, Aí sí que aí sí que non perdíamos casi nunca. Antón. Hai moitos vaciles, temos moitos vaciles. Moitos, xa me imagino que cabros. Sí. Non sei se queres que empece, Anxo, pero ou queres tocar algo Dalle. porque temos que tocar. Dalle. Bueno, Estou primeiro, preparado. xa saiu no chat Alex Veloso. Menos mal que se decantou polo fútbol e non polo pádel. É menos mal. Bueno, perdillo Veloso que tampouco moi bo ao pádel. Dirías que Veloso é mellor o pádel ou o fútbol? Mira, diría que co pádel, imagínate. Igual era mellor o pádel, Mais Mauro dixo isto. Sandro, que se sente o ter máis gol que Bellingham? É que sempre me comparan con Bellingham porque, claro, Bellingham é o meu xogador favorito a día de hoxe. Entón sempre están ca broma de Bellingham, pero non, home, como vou ter máis gol que Bellingham? Teño máis gol que Tchouaméni, por aí andaremos. Por aí andaremos. Cando pisamos área, a veces entran, a veces van fora do estadio. máis Tchouaméni. Raúl, que tamén estaba polo chat. Queremos que o Jude Bellingham da Arnoia comparta a súa prima goleadora no tricount. Sí. que cabrón. É que co Raúl fomos de vacacións, Raúl, Peraleu, fomos a Dublín e timos un tricount que era pa... Son contas comuns que temos que pagar cada un. Se pagas túa cena, facemos bizum e entra nesa conta, non? E o gallego non pagaba ningunha. Ainda me debe carto. Cando foi a viaxe? Foi Navidades. 3 meses, De feito, tamén deixou outra Ainda me pregunta. debes carto, Raúl. Preguntádelle tamén se Sandro segue agardando polo ticket do McDonald's en Dublín, dixo tamén. Buah, ese é outro tamén. É que deso non podo falar, home. Xa me están descubrindo. Marchaches sen pagar ou que? Non marchei sen pagar, non me deron o ticket, entón enfadeime un pouco. E ali eu co inglés tampouco creo que me entenderán claro, moito. como Bellingham, fuck off, non? Me acabou expulsado, vale. Non creo que me entenderán moito, non? Oye, no ticket, sabes? No ticket, no food. O da prima por gol, entón hai prima por gol no Arnoia ou non hai prima por gol? Non hai. Eu polo menos. Hai algún que sí. Había que pedila, Había que pedila. Indes algo rentable. Adri Barraca, é madridista, caime ben. E tamén Jatalín que puxo, preguntadlle polos Bad Boys nesta ración doble de preferente sur. Os Bad Boys é como lle chama Jatalín aquí no chat de Fica coa bola, o Lemos, porque di que sempre tiñan moitos cartóns amarelos cando perden. E que teño que responder? que che parece o Lemos? No, que son parecidos a nós. Son como nós. Equipo jodido, marrulleiro. Queren gañar. Máis vaciles, Antón. Para Sandro, que é máis fácil quitarlle cando está de costas, o balón ou o curasán? Se foi Peral, Outra máis de Dublín. Foi Peral. Outra máis de Dublín que me avisaron que as gaviotas que non podía levar o croissant ao parque, fui comprar o croissant e do primeiro bocado que de metín xa arrancou da mão. Quedei sen croissant, quedei sen nada. Oiche, non o pasache moi ben a viaxe a Dublín entre o McDonald's, as gaivotas. Sí. Pasámoslo moi ben. Calquera o diría, macho. Joder. Sandro, moitas anécdotas, boa. Mira, este é moi boa de Madialevo. Sandro Raposeiras en Dublín en Mr. Foxy. nome de futbolista, Antón. Sandro Raposeiras ten nome de carisma, de mediocentro con carisma. Sí, é verdade que Raposeira sin pon. Eu creo que sí. Que tal o sexto Antela? Preguntan tamén polo chat. O sexto Antela. Que está o sexto Antela. O sexto Antela que está no Arnoia, entendo que vai por aí a pregunta. Non entendo a pregunta esa. non hai ningún exxogador do Antela xogando con Bosco no Arnoia agora mesmo. Aí pois está Quintairos, está Tumbeiro, pero do ano pasado non. Preguntaba por Quintairos e Tumbeiro, coido. Ah. Sí. Ben, moi ben.
De Quinteiro sempre falan maravillas. Temos aí unha conta en Instagram Home, que Quinteiro. sempre din o mellor central da preferente, non sei que, unha É que pasada. Quinteiro é un espectáculo. A verdade é que é un espectáculo. Se marca celebrará esta fin de semana. Lei do ex xa pasou máis dun ano, non? Hombre, eu creo que sí que terá que celebralo. Que tampouco leva moitos. Terá que aproveitar. Leva os que ti, máis ou menos. Sí, dous, sí, debe levar. Andarei polo quinto máximo goleador do equipo. Por aí andarei. Oye, é remontando, Digo, Remontando que vimos ca flecha para arriba. Agora colleche a curva boa. Ti non querías pasar por estes micros, está sendo deliciosa esta conversa, Xa me macho. está escribiendo Peral, dice, chaval, que yo también jugué en el Antela. De verdad, olvídeme de Peral. ¿Cómo olvídeme de Peral? Ai, máis vaciles, Asando pregúntalle por Eros Ramazzotti, un romántico da vida, dixo Manu Blanco. Sabía que iba a caer esta pregunta. Non me preguntes por qué, a mí Eros Ramazzotti encántanos a mí a mano. Sempre no vestuario pomos Eros Ramazzotti porque... Moi ben, para mí é o mellor. O sea, vimos da Vila dos Poetas co Celanova e agora temos o Arnoia dos Románticos. Sí. Eros ten que sonar sempre. Manexas ti a música no vestiario? No, manexa Borja, pero a veces hai que quitarlle o altavoz porque se pasas un pouco. Di Raúl Gallego que non puxeste Eros Ramazzotti na vida. Bueno, é un mentiroso, pronto a mano. Jatalín, Dille preguntadelle... que igual non escoitou porque non ven a entrenar últimamente. Opa. Pode ser, aí, devolvendo Dille. devolvendo Dille que anda tocado. Preguntadelle que apostaría se suben ou se entran en playoff. Uf. Non sei, O que digades vos, a ver. Uf, Unha forte, a ver. te É que subides está complicado, entonces o pelo, o pelo que lle fago. verde Arnoia. Verde Arnoia. Verde pemento Arnoyés. Verde, pero verde rapado. Vale. Rapámoslo de verde, veña, vale. Pero sabes que eso é peor, non? Pero eso se ascende ou se metemos en playoff? Ascende. Ah, vale. Digo eu. Vale, veña. É que en playoff teño bastante confianza en vos, Entonces sí, a ver. Eu tamén, pero está complicado. Que opinas da peña Os Pementiños? Di que viene. Os pementiños, moi ben, sempre están ali animando no campo, a verdade é que dá gusto, teñen postos pementiños ali e mola moito velo. E máis por Instagram, Alex Boan dixo a maxia de Sandro Raposeiras nace nos cafés dos sábados pola mañá. É verdade, voulle mandar un saludo a Juan que díxome que se non me mataba, que tiña que mandarlle un saludo. Entonces un saludo. Os sábados, os cafés dos sábados, sempre quedamos os sábados. Sempre para tomar café, para falar de fútbol, sobre todo. Pregunta Jatalim quen sube directo. Pontevedra B, Atios, como ves a cousa? Es que Pontevedra ven moi ben últimamente. Eu creo que Pontevedra ben. Sinceramente. Cuidado, Cuidado, sí, señor. Creo que sí. Algo máis, Antón? Tiramos ya clásica. Tira ya clásica, se queres, está o rapaz no bar. Sí, digo eu, que vai... Martín... Está no bar, sen cear. no, claro, temos que repasar un pouco a carreira, que te veche aí uns anos tamén no Ourense Club de Fútbol, non? Moitos anos Sí. como formación, non? Digamos. Toda a base estuve no Ourense Club de Fútbol. E despois, cando pasei a senior, no Ourense B, primeira regional. Sí, señor. Esta é a terceira no Arnoia. Esta é a terceira na Arnoia. E po ano? Estiven dous en Nogueira, despois do Ourense B e unha en Monterrey. E po ano ainda moi pronto. Aquí estou contento moito. E po ano pelo verde, queres dicir, non? Sí, po ano pelo verde. Que viene, cumprirá a lei do ex a mosca de Sabucedo co Antela? Esperemos que non. Vou tratar que non. Voulle pegar unha levantada. Que este últimamente anda ben, anda fino, cabrón. Anda quente. No, vaya tempada do Antela, A verdade que están os 4 equipos de Ourense, 2 por arriba, 2 por abaixo, está sendo interesante a tempada dos 4. Sí, a verdade que sí. Hasta o final non se vai decidir nada. A verdade que o Antela ten moito mérito porque ven de ascender de primeira regional. Mantiveron o bloque e a verdade que ten moito mérito. Algo máis, Antón?
Nada máis. Bueno, pois ímolo deixar que tome unhas cañas ou que vaya para casa, que faga o que queira. No, marcho para casa. A clásica é facemos ya todos os protas que pasan por aquí para coñeceros fora do fútbol. Que estudas, a que te dedicas, que traballas, que che gustaría ser de maior máis alá do fútbol? Contanos. Nada, agora mesmo non estou traballando, estou preparando os oposicións de celador que saeme agora no segundo semestre, entón estamos aí a tope. O sea, chapando a saco, non? Moita biblioteca. Chapando a saco, sí. Sí, señor. Sí. A ver se hai suerte. Pois moita sorte. Aquí un celador no chat, Adri Barraca, que moito ánimo. Bueno. Sacar a Opo a ascender. Sacar a OP. Pero por ti. Que cabrón, te contestas todas, Digo, non querías vir, non querías vir. Bueno. No, oposición, primeiro traballo sempre, Sí, pero o bueno. primeiro. Pero bueno. O primeiro. Alex puxo chapando e moitas interrogacións. Non se fían. Va, pues xa as notas en maio, como din, non? Eu aquí. Sandro, que moitísimas grazas, que un placer, grazas por animarte tamén, que saibas que superache perfectamente a proba, top entrevistas desta tempada sen dúbida, así que moitísimas grazas, Sandro, unha aperta moi forte e a mellor da sorte pro Arnoia tamén este ano. Igualmente, moitas grazas. Graciñas. Podes colgar cando queiras, xa está finiquitado, moitas grazas. Moitas grazas, chicos. Pois aí están os protagonistas deste 11 galego 143, Sandro Raposeira, xogador salta da xornada do Atlético Arnoia, e Diego Rivera do Sporting Ceranova como central dereito, porque volve a liña de tres centrais, dous carleiros no 11 galego 143. Pregúntalle polo Ceranova se cree que baixa, dija Talime, que claro, censurador, non? É que as preguntas tamén as carga o diaño, as de Vamos a ver. A ver. A ver que vas dicir, non te quentes xa, Vale. Non te quentes, que acabamos de empezar. Non te quentes. Portería. Podría ter entrado, por exemplo, Ferllo, do equipo que tanto ama Jatalim, que é o Deportivo da Coruña. Con retranca, Antón, non me mires así, con retranca. No. Esa. Que fixo unha moi boa parada, non dá porque non xogou ben, pero que acabou gañando o partido. Por certo, na segunda, minuto 91, Castellón 1, Cultural Leonesa 1. Un bo resultado pro Depor, porque o Castellón agora mesmo, neste minuto, non se engancharía a esa pelexa polo playoff, non entraría en playoff. Na portería, finalmente, imos a terceira, porque a Posineta anda que non para. Carlos García, Posineta e os Michael Phelps. Bueno, o Atlético Arteixo con Pablo Agulló a cabeza, non hai nada que dicir. É unha auténtica maravilla todo o que nos ofrecen a nivel contido en redes sociais. É unha maravilla, pero tremenda. Isto fixo a IA, pero a verdad que podería ser perfectamente eles mesmos. De feito, entre semana xa vimos a varios xogadores do Atlético Arteixo co gorro de piscina e coas gafas tamén de piscina. É tremendo. O Depor é como compos, van o tran, di Jatalim, porque van sobraos. Foi semana fantástica. Na terceira, xa sabedes que houve xornada entre semana. A verdade é que o partido do xoves foi unha auténtica tolemia en Ponte dos Brozos. Ese derbi ante o Atlético Coruña Montañeiros, gañaba o Montañeiros 0-2 no 70, e a partir de aí remontou a Posineta, remontou o equipo de Posi, acabou gañando cun penalti de Pablo Agulló do golfista no 90 e longos, 3-2, remontando 2 goles a partir do minuto 70, e esta fin de semana gañaron por 0-1 no Candocia, onde non gaña case ninguén para saltar a quinta praza de playoff nesta terceira. E que fixo Carlos García? Pois un auténtico partidazo. Este gol de Adri Otero, que é un pouco, bueno, dixo en redes sociais o Atlético Arteixo un pouco Arda Güler, a distancia algo menos, pero a verdad que bueno, rouba e disparas en pensalo, e a verdad que cuela un gol espectacular. É un partido que evidentemente equipos que non están afeitos a xogar entre semana, pois moi mermado en canto ao aspecto físico. Atlético Arteixo sufriu moito no Candocia. Os Somozas, vendo o resumo do xogo, ten unha morea de oportunidades, e aí aparece pois Carlos García, especialmente con esta intervención a queima-roupa que é espectacular, tamén coa axuda do Longueiro, pero bueno, tivo varias mans moi importantes, sobre todo esta, a queima-roupa, sacando aí as gadoupas para sacar a oportunidade dos Somozas, e vitoria pola mínima. Gol de Adri Otero, un bo dianteiro, un bo porteiro, e con iso a veces chega no fútbol, Antón. Sí, bueno, con iso, coas tendencias, coas dinámicas e coa xeira do Atlético Arteixo. Sí, home, e con Rubo, que ven moi ben, Agulló, claro, que a ver, ten bo equipo Arteixo, Sí, pero que cando sí, cando ves de abaixo para arriba, non? No, cando falamos con Agulló estaban, que, quintos pola cola, sextos pola cola, máis ou menos.
E agora están en quinta posición, creo que dixen 19 de 21 na enquisa de estradores de que leva esa dinámica do equipo de Posi e que claro, esa quinta praza que está moi aberta para todos porque Arteixo 39, Gran Peña 38, Barco 38, Estradense 37, Lugo B 37, Céltica 36, Boiro 36, Alondras que estaba quinto, que estaba nunha gran dinámica, 3 derrotas consecutivas 34, Monta 34. Quero dicir, todos eses son candidatos a ser quintos. Sí, dende logo. E agora a tendencia incluso, dinámica... eu escoitando esta fin de semana a Jairo, por certo, enfadadísimo polo acontecido no partido contra o Arousa, e pedindo respecto para os montañeiros porque segundo el xa van varias semanas consecutivas nos que lle escamotean puntos e tamén en penaltis, etcétera, os montañeiros. Metió Viveiro incluso, o sea, decía que incluso Viveiro podía loitar pola quinta praza. Son xa 10 puntos, pero bueno, e esta cousa das terceiras máis igualadas en canto a zona media das últimos anos, sen dúbida. Sí, pero xa non só pola quinta, senón porque levamos como toda a tempada cos Somozas e Racing Vilalbés aí entre terceiro e cuarto que non chegan aos de arriba, pero teñen a distancia considerable. Agora xa son 41 e 42, quero dicir, está o Atlético Arteixo a un partido deles. Por lo tanto, se comprimen esas diferenzas e temos un grupo medio que pode ir dende o terceiro ao 13º, queda unha semana de 3 partidos como a que se ven en riba da terceira, espectacular. Espectacular, a verdade é que sí. Dija Talín metendo o dedo na ferida, o Montañeiros que é o Español da terceira. Non é o Español da terceira, para nada, pero Jairo tiña un bo cabreo no Galicia en goles, falando con Miguel Álvarez despois dese partido en el Viña que gañou o Arousa pola mínima co gol de José Rivera dende o punto de penalti. Pois ese Carlos García que se estrella esta tempada o ex do Silva na portería deste 11 galego 143. Imos agora coa liña defensiva, temos a Diego Rivera como central dereito. Imos precisamente a falar doutro dos equipos ourensáns, volvemos a Preferente Sur para falar do Antela de Tiago Teixeira como central do medio neste 11 galego. Tamén dobre vitoria, falábamolo antes con Diego do Celanova, esa vitoria por 3-0 na que marca Tiago Teixeira, deixan a porta cero esta fin de semana gañando pola mínima, co gol de Carlitos de falta que agora veremos tamén ante o Vilalonga, así que semana perfecta, e polo que nos dixeron, pois Tiago un auténtico animal no aspecto defensivo e ademais aportando ese gol no 3-0 do Antela ante o Sporting Celanova. Este foi o seu gol, o saque dende o Curruncho e a peiteada. O gol de Tiago Teixeira no partido en 3 semanas, ese partido adiado polo temporal, bo gol, entrando ben o primeiro pau. E este é o golazo de Carlitos, mira. Eu pensei ao principio que tocaban un defensor, pero non. Debe ver aí un oco na barreira. E o gol partita de Carlitos. Ábrese. Sí, ábrese un chisquiño. Bueno, é por fora, máis ben. É por fora, sí. O sea, por dentro neste caso. Sí. Pero son dous bons goles os do Antela. Que... Está mal posta, non? A barreira, para que vaya por dentro aí. Sí, pode ser, a verdade que vai a tempada do Vilalonga tamén, O sea, é tremendo, crecen os ananos. Fica coa bola Ourense Edition. Aí está. Ourense Edition. E o Antela que está facendo un temporadón completamente histórico, 49 puntos, agora mesmo a 5 e a 6 do primeiro e segundo clasificado respectivamente, un por riba dese empate a puntos, a 48 puntos entre Porriño Industrial e Porto Novo. Os perseguidores, pois Olemos 45, Areas 43, Arnoia 42. O Beluso Valladares mételos na pelexa ou xa descartados, Antón, descartados? Sí, ese Arnoia Antela desta fin de semana é un pouco tamén a vara de medir do que pode ser, se poden enganchar tanto Cultural Areas como Atlético Arnoia eses postos de playoff, e un pouco o mesmo caso na terceira, non? Que teñen que reducir esa desvantaxe de puntos e a ver se queda unha liga na Preferente, quedan 7 partidos, quedan 21 puntos, e a ver se pode haber, pois, non sei, tendo en conta que os dous de arriba son os dous de arriba, 6 equipos para 3 postos. Un auténtico temporadón dos de Bruno Gómez do Antela, que está agora mesmo terceiro, facendo historia, probablemente a mellor tempada da súa, valga a redundancia, historia do Antela, do equipo de Xinzo de Limia, da Moreira. E pecha a defensa, que? Dis. O sea, é un triple criminal o que acabas de decir. No, porque soame que dixéramos no 11 galego que era a mellor primeira volta da súa historia, que pechaban históricamente a volta. De feito, creo que grazas a Eva Bastero por ficar coa bola, pecharon a primeira volta, eu creo que como campións de inverno,
creo que era algo histórico que non pasara nunca. Entendo que se están terceiros a estas alturas de tempada debe ser a mellor tempada da historia do Antela. No, teño que dar a man un 10 pola memoria que me está sorprendendo gratamente. Non o sei, igual é un triple, pero falando de memoria, creo, soame non sei, a triple está tirada, así que non me vou tampouco. Se me teñen que corrixir, que me corrixan nos comentarios, que iso fai e vou para o algoritmo. Pecha defensa máis preferente sur, por se non chegaba. Creo que o último da preferente sur, se non me trabuco. Pedro Mouriño, do líder do Atios, que pongo por 2 despois da goleada. Unha goleada que precisaba o Atios, porque non chegaba moi ben, Antón. Sí, non chegaba ben. Nos marchamos, volvimos, e cando regresamos o Atios tiña só un punto de vantaxe co Pontevedra B. Estaba obrigado, de feito está obrigado a gañar agora todos os partidos para seguir no máis alto da táboa clasificatoria. E un Atios que venceu cómodamente, todo hai que dicilo, por 3-0 ao Tide. E o noso protagonista neste 11 galego da xornada participa nos 2 primeiros, porque preasiste este o que dicía que participa como é, Asier, Aitor, o 14 do Atios. Aitor. É o que asiste no primeiro, Aitor, correcto. É o que asiste, preasiste, logo asiste Aitor, o gol de Rubén Carrera, un golazo, a min o toque que queda, encántame. Sí, eses pasos pequeniños, non? Que son xa demostran que a calidade do xogador. E esta é a asistencia de Pedro Mouriño, que polo que nos dixeron fixo un auténtico partidazo. É un centro espectacular de FIFA, case. Sí, esa rosquiña ao segundo pau. E como entra Rubén Carrera para marcar o segundo. É tremendo, verdad que sí. Nada, a ver, que cando Atios está liderou a preferente sur durante tanto tempo, pois evidentemente porque te empezas moi importantes na categoría. Tantos que marcan como os que asisten, pois son nomes importantes. Este último é de Iker Villanueva para pechalo o partido, un clásico tamén. Danos na terceira. Sí, para Tibi Iker Villanuevo, que un pouco como termal o academio, ¿no? Da lingua, pero sí. Que malo eres, macho. Un erro xa, bueno, como os nosos erros tamén os sinalan, así que Antón, cando comezou a guerra, o Atios estaba medio descendido. Están ya a pasar factura o peche no estreito de Hormuz, que andan sen combustible. Logo falaremos da guerra, Oxe, non se pasa de falar da guerra no perito final. Pois estes son os goles do Atios. Imos ver unha vez máis esa maravillosa asistencia de Pedro Mouriño, que foi unha das causas principais para que estea neste 11 galego 143, a súa segunda aparición esta tempada de Pedro Mouriño. Xa pusemos a clasificación varias veces, pero ímola ver unha vez máis para ver o Atios líder, 16ª vitoria da tempada. Volve a engañar despois de 3 partidos sen ser quen de facelo, 55 puntos agora mesmo, pois mantendo esa mínima vantaxe co Pontevedra de Sergio Moreira, que chega coa frechiña cara arriba e enchufadísimo, o equipo que máis goles marca nesta preferente sur, e loitando polo ascenso directo os homes de Sergio Moreira. Díxome hoxe un alumno que a súa nai non lle preocupaba que sempre botaba 30 euros. Claro, é verdad, o sea, se sempre botas 30 euros sempre vale o mesmo a gasolina. Eso é así. Sí, non entendes o cambio. Por certo, estou lendo na página web do Antela, que ten, a verdade, que un apartado de historia moi guapo. A maior tempada de sempre, 2003-2004, o domingo 30 de maio de 2004, Antela alcanzou a permanencia na preferente. Por lo tanto, se esa foi a mellor tempada de sempre, o que están facendo este ano, lógicamente, é a mellor tempada de sempre. Por lo tanto, das mamán. Sí. Increíble, un dato memorístico. Cuidado, Memorístico. Estou comendo moita cenoria. No, ese é para vista, non para... Sí, non vai relacionado. Bueno, continuamos no 11 galego. Imos agora co centro do campo, onde temos a Sandro Raposeiras e o seu carón. Non nos gustaría metelo, pero hai que metelo. A Denis Suárez, do Alavés. Tentamos falar con ele, a través dun gran comunicador e narrador como é Marcos Piedras. Non puido ser, pero cambiou el o partido en Balaídos, Antón. Unha decepción, pero a verdade que... Fala ti. Onte intentei chocar contigo, pero porque non quixestes, pero temos diferentes puntos de opinión, así que... No, o sea, porque sei por onde vas polo tema de Carlos Domínguez, por exemplo, e de outros... No. Sí. O sea, Voy que é completamente vergonzoso. Sí, é vergonzoso. Un 3-0, pues 21 anos na liga sen pasar, o sea, é normal, é vergonzoso. Pero bueno, tamén creo que
non sei como dicilos en que me acusen dunha cousa ou doutra, é dicir, se vou a por uns vanme chamar unha cousa e se vou a por outros outra. Pero menuda rajada de Antón. Bueno, se colla a mensaxe que puso, cuidado. Non podes ir a pola quinta praza, pero bueno. Pero bueno, Denis Suárez cambiou o partido. O sea, básicamente sae moi mal axustado a la vez de Quique Sánchez Flores. En canto se dá conta de que presionando tanto a Carlos Domínguez como a Aidú, o equipo vai sufrir moitísimo. Axusta a posición de Antonio Blanco, mete a Denis Suárez máis baixo, empeza a mover a fruta. Toni Martínez é un futbolista espectacular. Como se chama o ex de Club Deportivo Lugo? O dianteiro que entrou no segundo tempo, Ibrahima Diakate, a verdad que baixou todos os melóns sabidos e por haber. Patrocina a banca este espacio. A Carlos Domínguez costaría entrar no 11 da xornada xogando no Lemos. Ves, por aí van os tiros. O sea, tamén hai que ser consciente do que é un suplente do Celta, non? Quero dicir, suplente va a primeira división. Carlos Domínguez non o considerades vos suplente de primeira división no Celta? O sea, é que, pois entón a exixencia de moitos celtistas que están opinando hoxe nas redes sociais é que o Celta debería ter Starfelt, Marcos Alonso, Javi Rodríguez e 3 centrais de mellor nivel que Carlos Domínguez. E creo que agora mesmo, e tal e co que se está revalorizando o Celta, é moi difícil de pensar, sinceramente. O sea, creo que Aidú e Carlos Domínguez teñen o nivel que teñen. E despois digo outra cousa. Aidú e Carlos Domínguez hai que valoralos xogando cada 3-4 partidos, porque non é mesmo que Aidú saia media hora nun contexto de defender en bloque baixo todo o tempo a que saia 90 minutos contra o Alavés en Balaídos. Tamén digo outra cousa, tamén Claudio pode xogar toda a segunda parte contra o Olimpia de Lyon. Sí, 83 minutos Carlos contra o Girona, pero tamén son contextos de partidos diferentes. Claudio recoñece que se equivoca, e eu creo que se equivoca porque cando ve que o Alavés está indo a por Aidú e Carlos, están como flans, sobre todo Carlos, perdendo balóns, cometendo erros, fora do campo. O sea, como se tes que xogar con, non sei, con Álvaro Núñez de central esquerdo, pois é o que te toca. Quero dicir, tamén é erro de Claudio. Aidú non está no final da súa carreira, Carlos supónse que non. Xa. No, si que eu entendo que hai que falar do partido de Carlos Domínguez, pero creo que ás veces a crítica é exacerbada en xeral, e sobre todo con faltas de respecto. Probablemente o máis jodido, o máis jodido por cometer os erros é Carlos Domínguez, o sea que claro, seguro. Entón, pues bueno, seguro, pero nun contexto onde se medra a exigencia. Que falta facía a victoria do Atios. Errado reventou, ten pinta. Sí. A ver que pase co parte medio. Hai que rezar, porque miña nai. Pero se medra a exigencia do club, como está medrando exponencialmente, cando estás a metade de marzo onte co 3-0 estabas en Champions, a 22 de marzo co 3-0. Lógicamente ese que medre a exigencia tanto, pois agora mesmo non é acorde ao nivel que ten o Celta. Vale, pero entón durante o verán sei que hai xente que o fixo, pero cando a planificación deportiva é esta, quero dicir, Carlos Domínguez ia ter minutos. O que non se pode agora é pedirlle a Carlos Domínguez que sexa Marcos Alonso sacando balón, nin el fliparse para selo tamén, que se foi o caso, pois aí ten que haber o cousa do adestrador. E despois, como partido de Razgraf, que lle pasou factura a Damián, a Joel, a Manu, etc. Creo que tamén, con todo o bo que se lle louva a Claudio, tamén responsabilidade súa, e el tamén o di na rolda de prensa, enganchar a máis xente a causa no aspecto defensivo, porque ten 6 centrais para xogar nos 3 perfis que hai. A Ristich deulle moitísimas oportunidades durante moitísimo tempo, segundo a certa parte do celtismo, algo inxustas, e xusto neste momento de maior exixencia coa Champions en xogo, etc, contra o Alavés, pois posa a Carlos Domínguez. Entón, Claudio fixo ricos a moitos rapaces que teñen nivel de primeira e segunda federación. O chío de Lopes, non? O nivel ou estado de forma e rendemento, que hai que valorar en cada punto. Correcto. En fin, como boas novas pro Celta, ademais do partidazo de Denis Suárez que entrou neste 11, Jutla, evidentemente, porque tamén teño que dicir unha cousa, se o partido
que é unha obviedade. Se o partido gaña o Celta, ninguén está falando de Carlos, nin de Aidú, nin da planificación deportiva, nin da exixencia, eso é evidente. E tamén nese mérito está Denis Suárez, que fixo un partidazo e foi quen de remontar ante o Celta, unha remonta histórica en Balaídos. Clasificación da Liga, co Celta con 41 puntos, perdeu o Betis ante o Athletic Club, así que segue nesa distancia de 3 puntiños, o que sí, pois a Real Sociedade ten 38, ten 38 o Xetafe, sí, perdeu a Real, pero gañou o Xetafe, gañou o Athletic Club, Sí, gañou o Sasuna, non? Sí, E perdeu o Español. é unha oportunidade perdida. Perdida, sobre todo porque, bueno, eu dicía a semana pasada aquí que o Celta tiña un calendario na casa moi favorable. Ese te pos 3-0, que eu podo entender que un erro, despiste, toque de atención, moitos partidos, o de Lyon, etcétera, etcétera, pero é unha oportunidade perdida espectacular, é unha celtada de época, escandalosa, un erro que lle vai a costar caro ao Celta estes 3 puntos, porque non é o mesmo ter máis 3 que máis 6, cos que veñen por abaixo, e sobre todo cando vas a seguir vivo contra o Friburgo na Europa League. Con contexto de parón, xa no tema Radu, que está fora, e veremos se vai a estar, porque boa nova que xa parón, se non tiña que sí, marchar. Pero se Radu non está, é un drama escandaloso. Contexto de parón, Williot e Starfelt van a xogar todo, bueno, non sei se todo ou non, pero se xogan vai a deixarse a vida, porque repesca para o Mundial. Probablemente sexan os dos partidos máis importantes da súa carreira. Veremos como xestiona tamén Claudio estes temas do parón. Despois do parón, Celta-Valencia, así que tamén o Celta un pouco quen vai xulgar se este Valencia de Corberán, recuperado ás veces non, pois é quen de tamén engancharse un pouco a pelexa por Europa, que igual que esta terceira vibrante, tamén esa parte media, ese vagón de atasco, por aí veñen os de atrás apertando moito, así que veremos que fai o Celta despois do parón de seleccións. Guinea desconvocou a Elais Moriba e o xogador poderá recuperarse, pois mira, boa nova, que tamén é certo que lle están crecendo os ananos o Celta en canto a baixas, sobre todo no centro do campo. Pois Denis, que fixo un partidazo e que se estrea... Sabes que? Estrease nas 4 tempadas de 11 galego, nunca entrara Denis Suárez. Así que, primeira aparición e ten que ser despois de remontar un 3-0 en Balaídos. Tampouco xogou moito Denis Suárez nestas tempadas. Bueno, sorprendeume que con Cudé non tivese máis participación, porque lembro unha conversa con Miguel Quintana de Denis. Negativo. Sí, pero... no. Ten competencia. A ver, que o Alavés non ten nada mal. É un fútbol difícil para subsistir tamén. Sí, a verdade que sí. Pero bueno, peloteiro, o de Sancea de Caseras, que se estrea esta tempada despois de cambiar o ritmo do partido en Balaídos. Imos a preferente norte, extremo dereito. Coudet si que era de botar culpas en rolda de prensa, que lle pregunten a Fontán, totalmente. Xandre Mallo por 2 no Sofán. Imos a preferente norte. Venceu o Sofán un pouco gafes, porque falamos con Alex Pérez do Pol e foi protagonista no Carral. Sofán 2, Pol 0. Ambos goles do por 2 deste 11 galego, ademais de Pedro Mouriño, de Alexandre Mallo. Antón. Sí, bueno, vendo o resumo, certo que venceu non con contundencia, con toda a calidade do mundo, pero sí que tivo máis achegamentos, non? O Sofán, aí estamos vendo o resumo de Tibi, está na primeira metade, este remate que se marcha fora, e foi superior no Carral o equipo de Pablo Torreira para asegurarse un pouco ese playoff, para privarnos do soño do Pol de que se achega a eses postos de playoff que non lles vai a dar Está fora o Sofán de playoff ahora mesmo, está fora. Sí, esta ocasión na segunda metade de Julián Cortés. E agora xa está a única do Pol, que é unha boa parada o porteiro do Sofán, É a única do Pol en todo o partido. Sí, señor. E agora ven a acción do penalti do primeiro, que creo que xulguedes, dicía de protagonismo Alex Pérez, pois é entre ele e Julio Camba. Non sei, que vos parece, se hai penalti ou non hai penalti? Vai ser o primeiro gol de Xandre Mallo dende os 11 metros. Dende logo, se hai penalti é de Julio Camba, aínda que o cobado na cara de Alex Pérez pode ser, non sei, o cartón amarelo. Penaltito máis penaltito, non? Medio penalti de cada un, fan un penalti entero. Sí, a ver, hai cobado na cara, creo, de Alex, o cartón e o penalti subían yo a Alex Pérez, hai cobado na cara. O cobado sí que aí, mira, xusto
Aí, abre o brazo e eu creo que sí que lle dá na cara tamén, evidentemente, o xogador do Sofán tírase como se o mataran e tira de maravilla o penalti Xandre Mallo, esquinadiño abaixo a esquerda, para dentro, fútbol Díaz Coolmart, pois o colexiado que asubiu o penalti, este vai ser o segundo. Ale. Sí, Didi. No, o erro de atrás, para dentro. O erro de Alex Pérez tamén, por eso somos gafes en pica coa bola. Correcto. Xandre Mallo para dentro, un partidazo. Dous moi bons goles para poñer o por dous neste 11 galego. Alex Pérez, que tal, boa noite? Onde ibas a por ese balón? Iba co xuvenil da Sarriana. Sí. Se non escoitastes esa historia é bestial, Oxalá, dende aquí un chamamento, queremos coñecer a ese rapaz que mandou, entre comiñas, entre aspas, evidentemente, sempre dentro da brincadeira, que mandou a Alex Pérez ao hospital por emborrachalo en Lugo, en Sarria. Queremos coñecelo, queremos saber se segue xogando fútbol, que tal lle trata a vida, se volveu ter algún lavado de estómago como aquel no hospital. A mí interésame, de verdade que me interesa. Enganchando neste 11 galego 143, máis da preferente norte, a ver se recuperou daquela, claro, é puro interese, non por outra cousa. Aarón Alonso do Miño, que tamén venceu, non vimos a clasificación da preferente norte, claro. Sofán 43, Betanzos 44, Miño 35, partido menos. Sí, polo do Dubra que ia gañando. O Miño que se quere enganchar aínda o playoff, racha cunha mala xeira de partidos sen vencer, o equipo de Cañamonde que superou por 2-0 o Sigüeiro cun recital deste raparigo aínda en idade xuvenil. Bueno, non idade xuvenil, pero sí con ficha de filial, se non me trabuco, Antón. Sí, porque non vencía o Miño dende o 15 de febreiro no derbi de Ferrolterra diante do Val. Dende aí pois eran 4 partidos sen gañar, a semana pasada que perderon na Marosa. Esta fin de semana vencendo a un Sigüeiro que se afunde na táboa clasificatoria por 2-0 con asistencia no primeiro e gol no segundo, un en cada parte de Aarón Alonso, nun resumo tamén que temos de TV, en o que tamén vemos e ollamos como o Miño foi moi superior ao Sigüeiro. Esta é a primeira oportunidade de gol, aquí chega unha por parte do Sigüeiro, que se vai bastante desviada. Esta ocasión é clarísima, para o Miño. É un centro que vai a ir cara ao segundo pau e aparece un central do Sigüeiro na liña de gol para evitar o primeiro. Clarísimo. Por certo, sí, 21 anos, ano 2005 Aarón, xogou media tempada no Miño B. Aí está o primeiro gol, esta asistencia que é de Aarón, e Rubén Lozano, o de sempre, pichiche do equipo cazagoles para dentro, a guardar. Boa asistencia, Bo remate tamén debería. Temporiza ben e logo como a cruza Rubén, que, vamos, fura redes de manual no Miño, un clásico. Este o gol de Aarón, que hai unha deixadiña co taco espectacular, Ti crees que aposta? Sí, bueno, Kevin Steven, que coido que quen dá ese tacón, eu linlle en Instagram que de nada. Non sei se adrede ou non, pero parece, non? Sí, é verdad que cae o chan, pero creo que sí, que a intención era deixar a Aarón que viña en segunda liña. É unha boa acción do Miño tamén, ben rematada, bo centro, Kevin que aclara a xogada con ese taconciño, si era a súa intención, pois un golazo. Este de Aarón Alonso para a vitoria 2-0 do Miño ante o Sigüeiro en Gallamonde, Antón. Sí, pero bueno, non lle vai a dar para meterse arriba ao Miño, si para sacar un pouco a cabeza e non pasar apuros, porque está moi comprimido, que é o grupo medio baixo da preferente norte. O Miño 35, Cidade de Ribeira ten 31, pendente de posibles arrastres. Bueno, está moi igualado todo nesa zona media baixa, e sacando un pouco a cabeza de aí o Miño, do Umbría que ven nunha boa dinámica tamén. Dixeche que non lle vai dar nin o Pol nin o Miño para entrar en playoff. Lembro que dixeras que tampouco lle ia dar o Sofán, que os 5 que están, os 5 que quedan. Tamén o dixeche hai 2 ou 3 onces como moito. Non enganchas entón nin a Puebla, que ven coa frechiña para arriba con 10 dos últimos 12, pai o saco, nada. O sea, os que están. Están facendo eses equipos están facendo esforzo para non sufrir nas últimas semanas, e os que están. Sabedes se hai vida negreira, Ou están metidos en Negreira? Bunkers, volveu. Aparte foi bo porque, por exemplo, coido foi Rulo, puxo non estábamos mortos, estábamos de parranda. Hai que vivir a vida con
con humor. Claro, con humor. Onte cando íbamos dar a clasificación da preferente, díxome Roberto Carlos, en serio o Lalín está a 10 puntos do Negreira? E eu, levas tempo sen ver a clasificación da preferente norte, Robert? Porque, miña nai. Pero sí. Aí está. Estás tenido. Eu creo que sí. Quedan 21 en xogo. Eu creo que sí. É cuestión de cando vai a ascender, de que partido vai a ascender, se podemos ir a gravalo. E sobre todo, sí, tamén. Sobre todo porque a inercia un pouco, por exemplo, o partido que despois repasarémoslo, ese la limpa e o saco, pero es que hai cousas que cando está de quero, o sea... Sí, no, ese é vitoria de campeón. Sí, totalmente. Así que bueno, veremos que acontece, veremos tamén se esos equipos, ese segundo vagón, digamos, Puebla, Payosaco, Pol ou Miño, pois son quen de darlle un pouco de preve a esta final de Liga e engancharse na pelexa pola quinta praza. Se o permite tamén o Betanzos, do que despois falaremos. Imos coa banda esquerda, honra a camisola. Por certo, cos nome dos socios, non? Esa camisola especial do Unión Deportiva Ourense. Ambos goles do Lalín son goles de equipo que está coa fecha cara arriba, totalmente, Skulmar, totalmente. Banda esquerda, Migui Fernández, que se estrea esta tempada no 11 galego. Un clásico do Carballiño tamén das últimas tempadas. Iso me graza porque esta foto é espectacular. Esta foto e tamén as renovacións de tanto Viti como de Jaichenko na Unión Deportiva Ourense. Equipo señor sempre a Unión Deportiva Ourense. Antón. Fíxeme graza porque bueno, eu onte cando saí do partido xa fixen por meter a Migui neste 11 porque me pareceu mellor, porque fai un partidazo, porque asiste, porque marca. Obviamente todo o que poidades decir de Viti, que é espectacular nesa foto, na celebración, no vídeo do vestiario tamén hai algún coa perruca posta, festexando. Fíxeme graza porque chegou hai unhas horas, hai pouco, que Borja Fernández respondeu a historia en Instagram con Migui para 11. O sea que enorgullécete pensar igual que o adestrador, ¿no? Porque me custoume un pouco a labor propagandística que fixen. Por certo que, a ver, eu restei un poquinho, a ver, fun o malo desta historia porque Antón volveu do Couto e dixo que tiña que entrar Migui e eu, pero se lle gañaron o Sámano. Fixen un pouco de Jatalín, se lle gañaron o Sámano, que xa descendeu os Pouriños aí. No, sí. Pero os Pouriños a semana pasada gañaron a Coruxo. Xa, totalmente. Sabedes algo de Gamarra? Como leva a súa vida? Xoga, traballando, di Skulmar. Fai ben, unha aperta dende aquí a un grande como Víctor Gamarra. As accións de Migui, grazas a Pablo Verdeal, que sempre está aí, bueno, fai un traballo 1-0, tacatá, espectacular Pablo Verdeal, e o igual que espectacular foi o rendemento de Migui na Unión Deportiva Ourense. Minuto 3. Isto xa na segunda metade, co 2-1 no marcador, no 2 da segunda metade, Caracolea, dribla e asiste a Rufo, que fixo o definitivo 3-1. Entre medias tamén marcou Rufo, o 2-0. Como fixa, na asistencia, como fixa a toda a defensa coa condución esa, como dixen antes, co atios pasiños curtos. Esa é a clave para tomar boas decisións cando vas conducindo o balón. Pero a mí foi o que máis me gustou no equipo dos Dragóns onte, xa non polo gol, pola asistencia, por abrir o marcador, senón cunha capacidade defensiva tamén importante de cubrir, sempre estar atento na liña, tamén con moita mobilidade meténdose por dentro, cando non se metía el, que se metía Justi, aproveitaban os laterais para subir. Simón Luca tamén un avión na banda esquerda, entón Migui nesas diagonais para dentro xenera bastante espazo por fora. Creo que fixe un partidazo moi completo, que non o vin a este nivel en toda a tempada, e que veremos se tamén o pode enganchar este gran nivel para un treito ilusionante de final de temporada para a Unión Deportiva Ourense, unha Unión Deportiva Ourense que é cuarta con 44 puntos e que se confirmou hoxe que en 3 semanas, mellor dito, vai xogar en Riazor, sí señor. 5 de abril, 12 de abril, 12 da mañá, Estadio Municipal de Riazor, Deportivo Fabril, que pode ascender ese a fin de semana se fan moitas combinacións posíveis, un Deportivo Ourense. Dixo a Unión Deportiva Ourense en redes sociais o maior escenario da nosa historia. Pois sí, e a verdade é que tamén unha volta bonita para Borja Fernández
poder, e tamén para a afección, evidentemente, que non dubido de que van ir moitísimos dende Ourense a un Riazor que vai ter un bo cor, unha boa cor nese Fabril Unión Deportivo Ourense. Ourense, como dixo Antón, 44 puntos, empatado tanto co Salamanca CFUDS como co Real Ávila. 42 Coruxo, que segue nesa mala dinámica, non foi quen de pasar do empate na mañá do domingo. Sarriana 33, Fabril 57, do que agora mesmo falaremos. Xa temos billete para estar aí, dixo Mario. Bergan 39. Terra de ninguén. Perdón, Simón Lamas e amigos, que tampouco pasou do empate a ceros precisamente ante o Salamanca no El Mántico, pero bueno, bo punto coido do Bergan para seguir afianzando esa recuperación. Estarei en Carballo, tú Merantiños, que verdade non sei contra quen xoga. Estarei en Carballo, pero non sei contra quen xoga o Bergantiños. Grande. Porque estamos a luns e estamos derbi. Opa, Bergan Coruxo. Sí, señor. Opa, Xulz, bo partido. sabedes de algunha web onde mergar camisetas da Unión Deportiva Ourense de outras tempadas? Vin a xente cunha de 2024, a cuarta dese ano, e gustoume. Non che sei. Baixan en Sarria, dija Talimi. Sempre igual, sempre co mesmo. Sempre. Non baixan. Non baixan. Baixa o Águilas, despois de zoscarlle a todo o mundo. O Águilas de Cristian. Viste bicha que liou? O Águilas de Fer e de Cristian. A ver, o penalti é unha barbaridade que non o piten, O sea, o penalti, a camisola case ya saca, Pero evidentemente logo non é justificado nin o de te vamos a apuñalar, nin reventar cristais do bus rival, nin o presidente baixando ali, o sea, tremendo. É de Johan Terranova, correcto. Opa. Correcto, ese Águilas. Baixo Marino, di Skullmart. Veremos. Pues Seguimos Galla Baixo Marino, porque significará que a Unión Deportiva Ourense gaña esta fin de semana en Miramar. Seguimos na segunda federación. Falamos agora do líder do Fabril e temos que falar de Dipanda, que marcou 2 goles, os 2 primeiros na vitoria 3-1 do Fabril ante o Lealtad. A verdade é que marcha Vilensongo e aparece Dipanda, que xa levaba tempo marcando goles no Fabril, pero parece un cromo por outro. Camerunés, da ano 2006, 19 aniños. Rodríguez Dipanda en Dongo e sono. Pois aí o tes, marcando 2 goles. No primeiro é el quen lle rouba a bola ao central do Lealtad, que se confía sobremaneira e está máis listo que ninguén, acaba definindo moi ben cruzado. E no segundo, unha moi boa acción de Noé Carrillo, centro, e atacando, despegándose moi ben da súa marca, aparece tamén Dipanda para marcar o segundo. Antes do segundo houve a expulsión de Mario Nájera, non? Quedou con 10 dándolle bastante valor a este triunfo, porque no 8 marca o primeiro Dipanda e no 11 queda con 10 o Fabril por a expulsión de Nájera, e o segundo non chega ata o 37, por tanto aí un treito importante do partido no que o Fabril ten que adecuarse a estar con 10, después a 11, futbolista inferioridade numérica, e aínda así fai o segundo, e despois recurtaba diferenzas o Lealtad, e Mané faría o golazo espectacular de zurda ese que fixo, sí. O mellor gol do partido foi sen dúbida o de Mané, pero bueno, que oído que Dipanda xa fixera méritos para estar neste 11 galego. Dixo Catalín que se defendía o lío que se montou nese partido do Águilas. Non, nunca, xamais. De feito é iso. Creo que unha sanción acorde ao que pasou estaría moi ben. Sería lógica, o sea, quitarlle puntos ou facer algo, porque non pode ser, ten que ser unha sanción, como se di? Exemplar, vale, sí, que valga de exemplo, correcto, váleme. Como non era o termo que estaba buscando, pero váleme perfectamente para falar do que ten que pasar. Pero é verdad que é un penalti como unha catedral, o que non lle asubían o Águilas na última. Ao final, o problema de todos son os árbitros. Non é, pero é moi evidente. Non puxen a Rodríguez Dipanda. O sea, estamos falando dele e non o puxen. Aí o tedes, na punta de ataque deste 11 galego 143, despois dos seus 2 goles que axudaron e moito a vitoria do Fabril, que xa vimos antes, está con 57. Colle máis 4 respecto ao Oviedo Vetusta, o filial de Manuel Pablo, que ten unha cara de primeira federación a vindeira tempada e mini derbi na primeira federación, que vai ser, se non ascende o Fortuna. Pois moi bonita a vindeira tempada, a verdade. Ten pinta, sí, ten pinta. Chama a Xavi ou a Subío. Xa bastante chollo teñen. E pecha este 11 galego 143. Volvemos a Preferente Norte. Falamos do Betanzos e falamos de Alex del Río. Esta ou a de Celerino? Con cal quedas? Esta é moi jodida esta, É que é unha perna esta, Esta é moi complicada porque non lle dá tempo a armar a perna como lle dá tempo a Celerino.
É verdade que Celerino está máis lonxe. Máis lonxe, máis potencia. Sí. Pero esta, cuidado, Falamos dunha chilena porque gañou o Betanzos por 4-1 ante o Val para seguir instalado nesa quinta posición de fase de ascenso e marcou o 2-1 Alex del Río, un clásico fútbol ferrolán. Este auténtico golazo. E que máis a reviravolta, é como que non carga a perna, só co xiro xa lle imprime a forza para metela. Bueno, é un dos goles da tempada, sen dúbida. Podedes poñer o vídeo, dije a Talim. Aí vou, home, estábamos creando un pouco de hype. Espectacular, como din os é un auténtico chicharro, O sea, é unha animalada. É unha animalada o del Río. Da xeración de Manu Fernández, por exemplo, que coincidiu moitísimos anos na canteira do Racing, tamén con Álvaro Carreras, de Álvaro Rodríguez, Alberto Rodríguez, perdón, bueno, toda esa xeración de vos amigos de Ferrol. A de Celerino, sen dúbida, o centro vai cara atrás e case fora da área. Sí, a ver, pode ser que era comparación porque era un pouco de hype. É mellor gole de Celerino, pero bueno, é unha chilena espectacular de Alex del Río, Madre mía, espectacular. Na vitoria do Betanzos, como dicimos, por 4-1 para seguir nesa quinta posición de fase de ascenso. Podemos seguir vendo, non me canso de verlo. Estaría vendo a toda tarde que además que entra polo sitio xusto, como acomoda o corpo para Anxo Trileiro. Para chegar ese balón. Home, claro, hai que vender o peixe, Jatalín, o que temos. No García Hermáns marcou primeiro Marcos Vilera dende o punto de penalti, despois marcou Pedro Couce, que tamén coido que asiste nun dos goles. Alex del Río, que entra no once galego basicamente pola chilena, porque o 2-1, o sea que remontou o Betanzos e coido que esta chilena pois marca moito o debir do partido. Jorge Piquero terceiro e André Poses, que rematou a faena con ese 4-1 a prol do Betanzos ante o Val, o equipo de Claudio Corbillón, que segue nesa quinta posición de fase de ascenso con 44 puntos, un por riba do Sofán, a 3 de Santirso, 4 do Ordes, e por arriba xa la liña Negreira 62 e 52. Así quedou o 11 galego 143. Gústache como quedou ou cambiarías algo? No, gústame. Carlos García na porta, Diego Rivera, Denis, protagonista do bazo da xornada no 11 galego, Tiago Teixeira do Antela, Pedro Mourinho por 2 do Atios, Sandro Raposeira, xogador exalta da xornada do Atlético Arnoia, Denis Suárez do Alavés, Aarón Alonso do Miño, Xandre Mayo por 2 do Sofán, Migui Fernández do Unión Deportiva Ourense, Alex del Río do Betanzos e Rodríguez de Panda do Fabril. As 11 e Antón di que estaría vendo toda a tarde. Está de coña este tío, acaba de levantarse. No. Non é de recibo. Sabes que madruga mañá? Vostede. Sabes que non madruga? Eu, madrugo dos xoves. Que sorte, macho. Teño que ir a Estepona conducindo. Madrugarei, pero por motivos diferentes aos habituais. Claro, por gusto, por placer. Por gusto non. O sea, que tes pinta de tiktoker americano de 6 da mañá, ducha de auga fría, 6-7... No, quita. Que grima, que noxo. Imos cos destacados con vídeo que cariñaron entrar neste 11 galego. Vouche poñer un poquinho máis pequeno. Como vai estar dormindo a sexta? Se hai que sacar os vídeos. Claro. No, Antón, non teño absolutamente nada que criticar a laboura de Antón Vieites nos últimos 10-11 fácilmente, o sea, a partir das 5 sacando vídeos de TV, montando moitísimos vídeos, o sea, está nun nivel de edición moi alto, facendo repes incluso. É certo que hoxe roubou resumos de TV, tampouco hai que editar moito, non buscou goles, pero moitos vaciles aquí de Antón ven aquí a reaccionar ao 11, xa hai tempo que xa non, o cal eu agradezo moitísimo. Levar material de Galicia ao Estreito, que vas facer a Estepona en coche? No, é que houbo que mercou un coche e tócame baixarlo, é o que hai. Edítame este vídeo, día de Barraca. Chat GPT, edítame este vídeo. Imos cos destacados con vídeo. Déixame por aquí buscar o guión que os teño apuntados para ir perfectamente por orde e non liarnos. Neste 11 galego 143, destacados con vídeo. Estamos buscando tamén patrocinadores. Se hai algunha empresiña que quera patrocinar esta sección de destacados con vídeo, que ás veces son mellores incluso que 11 galego. Aquí abaixo o rótulo, como entra o rótulo aquí abaixo, niño. Buah, espectacular. Como entra o rótulo. Primeiro, o resumo do Lalín Paiosaco. Falamos antes dos goles do Lalín e Paiosaco, dos goles do Lalín na vitoria. Pois mira, primeira oportunidade do Lalín. Esta segunda. A segunda.
Este gol de Manu, ¿no? Sí, de Manu Belariño. Un gol inexplicable. Que, non sei, un centro toca, ten que tocarme un futbolista do Paio Saco e para dentro, non? No, pues non o teño claro que toque ninguén, sinceramente. Bueno, sí que toca. Sí que toca en Raña, parece. Mais aquí non, é Iván Amor, non é Raña. Empatou o Paio Saco co gol de Vivito. Sí, señor. Recén fichado polo Paio Saco. Correcto. E no minuto 84 de partido pasa isto. 84, 86, bueno, non sei. Para min sae ese balón, O sea, é incomprensible. O do porteiro do Paio Saco, Eloi que remata fatal e aínda así acaba dentro, o sea, é tremendo. É que é incomprensible. Por favor, cámara, vale, vamos a fixarnos todos na reacción do 24 que vai aparecer por abaixo na cámara, vale? O sea, ti dalle, non pasa nada. Ok, no, sigue, porque é co gol. É incomprensible este gol. Mira, por favor, mira. Os saltos da gacela, que boa. 110 metros valla no cortizo. É tremendo este gol, la verdad que para analizar. Está comprado este tío, desde logo se ve algunha institución este vídeo, o porteiro e o central do Paio Saco os investigan, porque miña nai. Que mal remata Eloi e que sorte ten que acabe entrando, que é increíble, macho. É increíble este gol do Lalín, os dous son increíbles, pero este é, vamos, de campeón, como dixemos antes, así que había que ver este resumo do Lalín Paio Saco, vitoria do equipo de Dani Méndez no Cortizo por 2-1. Remate parece un despexe. Iba a nacional ese tiro. Como lle dan o gol a Eloi? Bueno, xente do chat descojonada, como non pode ser de outra forma. Imos coa primeira futgal agora. Había un interesantísimo Marín. Os do Negreira como vexan denuncian a Liga. Está o Barça dicindo que fixeron estes, macho. Dicía que no Carrasco, primeira futgal grupo 5 Pontevedra, había un interesantísimo Marcón Marín, pelexa un pouco polo liderado na primeira futgal. Perdeu o Marcón, acabou gañando o Marín por 2-3 ante o... Acabou perdendo o Marcón ante o Marín por 2-3 con gol no 86 de Alex Rey, pero os dous goles do Marcón son dous auténticos chirlazos. O primeiro de Eugenio. O control é maravilloso, O control é maravilloso e como lle pega coa zurda e por onde entra esa bola, tremendo. Ambientazo no Carrasco, Eu xoguei 1000 veces nese campo, sempre perdíamos. E este Pablo Álvarez entra incluso mellor que o anterior. Fai dous caneos aí que parece que vai perder a bola pa dereita, pa esquerda, e son dous golazos do Marcón. Acaba gañando o Marín, como digo, con gol de Alex Rey no 2-3 ou no 86, pero vaya dous golazos do Marcón, Eugenio e Pablo Álvarez. Golazos. Por certo, a camiseta do Marín. Fea, fea. O anti-aura, non se pode sair a competir así. Non se pode sair a competir así. Unha cosa horrenda, por favor, horrenda. Xa lle caeu o palo, macho. Tremendos os goles de Eugenio e de Pablo Álvarez no Marrecón. Estou de acordo, Día de Barraca. Viven en búnker, están sen wifi. Informa a prensa romana que o derrado non é grave, que na resonancia non aparece nada. Grande! Truco rumano! Non lesionarse, é o truco rumano. Que sí, claro que sí. Mais, imos ao fútbol xuvenil, que últimamente a culpa foi nosa por subir goles xuvenis. Agora chega mi madriña. Ribadumia xuvenil, Rodri López, o amigo Ángel Martínez, que é segundo adestrador de primeira. Semi Teixeira, mira por onde entra ese balón, que baixaba con neve, pero bueno, para dentro, para gañar no tempo de desconto ante a Escola Deportiva Arousa. Primeira vitoria de 2026 para afastar o descenso. Aí está, o golazo de Rodri López. É un golazo, arma moi rápido, o sea, é como que ve que lle vai chegar o balón moi forte. O centro é lamentable, o centro da falta lateral é lamentable porque non vai nin con altura nin nada. E todo bo, faino bo, evidentemente. Rodri co seu remate tan rápido e como vai xa chovendo aí, non pode facer nada o porteiro da de Arousa. Eu non o vexo cantada tampouco. No, cantada non pode facer nada.
ten unha sorte que vamos. Sí, claro, non esperas que baixe así. Hombre. Menuda cantada esa, non, Jatarim, non estou de acordo. No Culturarias Moaña marchou un xogador do Orense en ambulancia, tiña pinta de xeonllo. Lástima, non estamos o tanto de quen foi, pero bueno, moito ánimo dende aquí. Ides a Friburgo, estou intentando, pero que é moi caro, o sea, non vi ningún avión que baixe de 400 pavos e con escalas algunha de 5 horas en Barcelona, entón ademais de que eu non son socio do Celta, entón non podería acreditar, non me acreditan porque xa intentei en Stuttgart en conseguir entrada pois sería a través de revenda e polo que sei en Stuttgart non, pero en Lyon os socios do Celta teñan que presentar DNI cando collían a pulseiriña, porque son nominativas, porque evidentemente son pos socios do Celta. Entendo que teña que respectarse que primeiro que os que vayan son os socios do Celta que para iso pagan a cuota. Pero entre iso, os prezos de tal que non nos acreditan, vexo difícil ir a Friburgo. Non mirei para ir, a verdade. Eu sí. Porque estou agardando. A que? Semifinais e final. Ah, vale. Pero a final igual non é Estambul. Mellor. Moi Friburgo non é moi free. Totalmente, toda razón. E máis goles. Hai que barrer para casa sempre, Antón. Hai que barrer para casa sempre. No Velódromo. Está ben o guión, Sí, pero non o gol. Mércalles un pase a Baicos de TQHT ao seu lado. Sí, estaría moi ben. Pero si a Lyon foron 5, si cada vez que me encanta, quero dicir, iso fala de que o proxecto está crecendo. Pero entre fotógrafo, Valle, Lucas, Marcos, non sei quen máis foi, a verdad. Pois, cuidado, cuidado. Acompañante. Se me levan, eu encantado, vamos. Eu encantado. Tiago Argibay Tato. No Velódromo, na vitoria do Pontecaldelas Benxamín 4-5 ante o Arousa. É un golazo, Cantada, Como que cantada, é un golazo. No, bo gol. Tiago que bo gol do equipo arlequinado, No, ao revés. O equipo arlequinado. Ele xoga no Pontecaldelas que gañou 4-5. Pero tamén é arlequinado eso, Bueno, arlequinado non me parece, sinceramente. Mira como fai o 9, como lle fai o 9 o xesto, O mérito do 9 que cando vai rematar Tiago, mira, fíxate no 9, Pégalle. Claro, e xa está, e entra aí. Moi cholo, claro que como sí. carga a perna Tiago, Sí. que xa sabedes que é o que pon a voceciña de Fica Coabuela presenta en cada 11 galego, Pasiños así cortos tamén dá, Home, claro, moita clase. Aprendeuno todo no regueiriño. TQHT Holding Corporation, a camisola da Reconquista, gol típico destas categorías, por suposto. Dica zurreando que o Lugo chamou Onésimo hoxe. Benxamíns, vemos aquí como dexenera o programa. Oye, a ver. Unha aperta para Cachadiña e para Tiago Argibay Tato, un fenómeno, un auténtico golazo. Un aplauso. Un aplauso. Grande, Tiago. Adestrador da xornada, adestradores neste caso, Antonio Hidalgo do D por 4 votos, Gonza Fernández do Arousa 17, mesmos que Posi do Atlético Arteixo, que se estrean ambos como adestradores deste 11 galego 143 esta tempada, a primeira aparición. Chofri do Puebla 4, votei eu por Sergio Moreira Pontevedra B 4 e Vicky Vázquez das Celtas que venceu no derbi ante o Deportivo Abanca B, pois 6 votos. Así que así quedou a votación do mellor adestrador, Antón. Bueno, cambio a webcam porque non me sae a miña cámara, non sei por qué. Aí está. Bueno, estou bastante de acordo cas votacións. Levanse o premio os dous da terceira. Gonza Fernández Corousa, que está co-líder, e Posi, que xa repasamos o seu digamos, a súa trayectoria nestes últimos partidos con Carlos García. 19 os últimos 21. A ver, o de Onésimo, eu de momento non mo creo. Nah. Porque se vas a pasar de Iago Iglesias a Onésimo e para descolgar o teléfono e dicir a Iago era unha broma. Tamén che digo unha cousa. O Lugo, por perfil de xogadores, a Onésimo non lle ven mal. E a Iago vimos que lle custou moito poñer a súa idea. A Onésimo venlle mal que calqueira. Xa, bueno, pero eu, pareceme acertada. A ver, o troco dicían Óscar Gil Sanz, de cromos do Real Avilés, que prescindiu de Lolo Escobar. Dani Vidal e firma a Lolo Escobar. Sí. Non estou dicindo con isto que tiña que volver a Lugo, pero bueno, non sería unha mala opción. A min gustame un bo churrasco de terneira, pero senón váleme unha menestra de verduras. É o que vai facer o Lugo. Toda razón, Mayareu.
Non sei, o certo é que o mercado dos adestradores libres está complexo. Está complexo, a 9 xornadas do final. O sea, é o que dija Talín, precipitado o cese de Iago, non ten ningún sentido. Vamos a ver. Cambia a época saquesiana de pasar pola guillotina a un adestrador cada vez que ven un bache. Se supónse que cando asinas a Iago eres consciente de que tanto en Compostela como en Pontevedra é un home de proxeitos que tardan en cuajar, sexa porque os vídeos son moi extensos ou como meme de Vinicius e Xabi Alonso de que hai que explicarlle ben aos futbolistas a idea de Iago Iglesias, pero tardan en cuajar, e unha vez que cuajan rozan a excelencia, tanto en Compostela como en Pontevedra. O lóxico é que o manteñas ata o final, sobre todo porque xa hubo bache esta tempada no Lugo, Sí, pero moitos, e agora que están a un punto do playoff non ten ningún sentido cargarse a Iago Iglesias, pero é que ningún sentido. Ningún, sinceramente, pero bueno, en fin, con continuo iríamos no quinto míster este ano, totalmente, toda razón. O sea, que se me chegas a dicir ao principio, cando estaban a tantos puntos do playoff, bueno, pois podo chegar a entender que, mira, non funcionou a aposta por Iago Iglesias, se toma esa decisión probablemente tamén precipitada, pero con moita distancia para que o novo adestrador traballe en meter o equipo en playoff. Pero a estas alturas da película e a un punto do playoff, Que a 9 xornadas e agora non é o novo vai ter tempo, non, agora non vai ter reacción sobre as cousas que já están adestradas nesta tempada, non sei, eu penso que é unha decisión bastante equívoca, non? Totalmente. Cousas do fútbol e despachos, Munitis vibes, di Volk, totalmente. Así que veremos que tal lle vai o Lugo. E a Zigic? Silencio valorativo. Non están apuntados os destacados, Antón. Non, pero antes dos destacados hai que falar da guerra. Vale. Conta. Que queres opinar, non? Eu penso que acaba a tempada Ortiz, di Skulmart. Nada, eu non opino nada. Eu como Gelo, o alcalde de Oleiros. A mí me va a estar o que me gusta Alex Ortiz, pero bueno. Que bo cambio de tema, gustoume. Ortiz ou Bermúdez? Bueno, xa empeza a degenerar. Ahora sí que está degenerando. E non cousa difícil. Por aí adiante. Non sei se... A ver, última hora, infórmanos, Antón. Hoxe, mentres tanto, non, hoxe vin por aí, pero xa foi pola mañá, que o precio do petróleo baixou, non? Por primeira vez desde que comezou a guerra, porque Trump dixo que estaba moi contento coas conversas que tivo con Irán. Bueno, habrá que velo. O que está claro, isto pode ser, eu podo contar isto. Ascende Irán ou non? Eu podo contar que a min si me repercute no meu soldo a gasolina. O prezo da gasolina. Madre levo, Antón, recomenda repostar mañá? O que non pode ser é que as gasolineiras aquí saquemos no BOE un tema de que vamos a quitar os impostos das gasolineiras para liberar ou para dar máis marxe aos consumidores, e as empresas das gasolineiras decidan seguir subendo os precios. O cuñado Vieites, 90 euros fixen o domingo. Antón, cando pensas que acaba o tema? Eu creo que queda... Ainda queda. Queda o mellor. queda mellor, porque eu creo que vai meter Trump ainda a... O revulsivo, xa vai sacar o revulsivo no segundo tempo, non? Que fillo dun can. Vendemos accións ou apalancamos? Hai que aguantar sempre, hai que aguantar. Bueno, suficiente, por favor. Da guerra da Ucraína sabedes algo, xa non fala ninguén diles. Aí pillasme noutro bando, non? Noutro bando. No, claro, que ves o programa pouco preparado, tío. Non pode ser, macho. Non pode ser. Palabra clave. Pero, holdeamos. Eso era do Clash of Clans, non? Holdear. A mí sonaba máis a Call of Duty, eu non holdei no Clash of Clans. Palabra clave, barril de cru, ¿no? Barril de cru. Cru. Cruela de barril. Cruela de vil, ¿no? Vale, barril. Deixámoslo en barril. Ti crees que vai acabar a guerra antes que acabe a tempada? Pico cabola, de ontes galegos? 7 ontes galegos. Cantos ontes galegos lle quedan á guerra? Unha tempada mínimo. Unha tempada mínimo. O sea,
Como queda unha Unha tempada, te- a unha- gasolina é a ver, un prezo. A ti só te importa a gasolina, macho. Tú eres un Iván Barril. Eu mentres me deixen ver o Mundial, Día de Barraca, no, a época do cuñado, sí, no, dende logo. A ver, unha tempada son 30 onces, 30 semanas máis de guerra, lamentablemente probablemente as teñamos. Eso é unha realidade. E ata aquí. Perfecto. Destacados. Isto pode ser, No, isto no. pode, o último que digo xa é que se quedan 30 o problema que se vai a topar Oriente Medio tamén vai ser o turismo, sobre todo as aerolíneas que dependen moito, están vacías, lógicamente, están perdendo moitos cartos porque están varadas no aeroporto de Teruel, porque non poden haber avións, porque hai misiles, lógicamente. Teruel existe. Pouco máis. Teruel existe, a las eleccións en Andalucía o 17 de maio. Mira como sabe. Teruel existe, 10 culmas, efectivamente. Destacados que nos deixastes por Instagram. Iván Sánchez, Miki, Vicente del Bosque do Alondras, Jutglá, mellor míster Adrián Vázquez do Negreira, Vivito do Paiosaco, Sandro Rapo do Arnoia doblete e 2 pepinos, Sandro Raposeiras, Pedro Mourinho, Carlos García, Rubén Carrera, Rubén Domínguez ou Pedro Mourinho, no Atios, Arón Alonso no Miño, Otero do Arteixo, o do central do Arnoia Quinteiro sen un auténtico abuso na preferente, vaya partido que se cascou, Albertiño do Negreira 2 goles máis asistencia, por certo, vaya toque co calcaño que non o puxemos e non o mandaron e non o puxemos de Juan de Celia nesa asistencia de Albertiño. Correcto. Espectacular. Preasistencia. Juan Barbeito do Portonovo que marcou o gol do empate ante o Lemos, o Bazo del Río e a súa chilena, Freire, o árbitro do Cambados Lugo, non o comentamos, pero hai bastante lea co fillo de Bernardino, cuidado, hai bastante lea porque creo que aliou parda. Segundo, a mí me contaron, ¿vale? Sí. Expulsa a Pénjamo porque alguén lle di algo dende o banquiño e Pénjamo, como máximo responsable do banquiño e de que se cumpla a lei no seu banquiño, expulsado porque alguén lle dixo algo dende o banquiño. E despois, Seica, Tavares, coa man diante, así, o árbitro a distancia, pois Tavares di algo e vai a expulsalo tamén o colexiado ao banco. Liouse bastante nese Cambados 0 Polvorín 1 coa actuación, digo o fillo de Bernardino porque non sei o nome. Como se chama o colexiado? González. Que non é por nada, quero decir, a min que sexa o fillo de, claro, o sea, claro. A min tanto me ten. Se aliou, pois podería liarla igual se non fose fillo de Bernardino, sabes? Adrián González Rey, ¿no? Vino en Futural. Vale, pues sí. Máis desta Garrido. Se é fillo de Bernardino será Garrido. Ah, por Bernardino Garrido. Está peor que non. Que che fixen eu, gelipollas. No, pero ataron moi ben. Adrián González é o fillo de Mitchell. Uf, estou moi perdendo. Que che fixen? Sí, pero ese futbolista profesional. Gelipollas. Boísimo ese vídeo. Mais, aquí hai algún que tamén nos destacados é boísimo, Mira, Josema puxo o Bazo de Eloi Ferreira que acabamos de velo, gol do Lalín lamentable. Carlos García e entrenador Juan, o adestrador de porteiros do Arteixo. Rodrigo López do Ribadumia, xa o vimos o gol. Juan Barbeito do Portonovo. Xandre do Sofán, agarda que me quedou a cámara sen batería, pero facemos así e xa estamos. Hola. Borja do Dubra, marcou 2 goles Borja Gándara e 2 César Contán na vitoria do Dubra na Fiaiteira 2-4 ante a Cidade de Ribeira. O Bazo de Alex del Río de Chilena, Xandre Maio do Sofán, Xandre Maio do Sofán, Xandre Maio do Sofán, Xandre Maio do Sofán. E como preguntamos tamén por defensas, pois haberá que ler os defensas. Houbo moitísimos que dixeron Matías Delicado do Gran Peña, que empatou a uns contra... Aquí xa sabemos que se empatan. Contra o... Céltiga, correcto. Moja do Cidade de Ribeira, Pedro Mourinho, que xa entrou, o mítico Sombri, titular 9 meses despois dunha operación de menisco no Atios, importante. Juan Barbeito, que xa dixemos, moitísimos Matías Delicado, Iago do Monta, Pablo Constela do Antela, Izan do Sofán, 96% dos minutos, unha liada só contra o Miño en toda a tempada. Ella recordan. Rabildo Barco, que leva, bueno, o barco é unha locura, é unha locura. Gañaronlle manden ese barco a Ormuz, 2-0 Barbadas. Ibrahima Konaté, Antonio Sola do Bergantiños, dixo o seu míster, así que debeu facer bo partido Antonio Sola. Pois sabes que hai lógicamente hai cousas que son peor que Fico Cabola neste mundo. O 11 que fai
Bisóquer. mete 4 do Bergan. Mete 4 do Bergan, porteiro e 3 defensas, e non mete Antonio Sola. Pola puntuación. Sí que mete, No. No. Non mete a Peña. No, é verdade, é Peña. Sí, É tes Peña. razón. Sí, tes razón. Non mete Antonio Sola. É o único defensa que queda sen meter do Bergan. Por eso que os 11 xa puntuacións. Ai, No, é moito Hai que acabar. moito máis filonoso. moito maleante. Moito máis filonoso. Que Sí. ai. O 11 de Bisóquer vai por estadística, non sei por que a xente lle dá valor, di Skullmart. Bueno. A mí por que me sorprendeu, que Xa. xusto vin que xusto mando o anxo de Simón e xusto vin que no 11 este que lle avisou que pues, 3, 2, 4 e non está, vino nun chío de este grado. De grave pro, sí. Eu tamén a vin, sí. Quintairos e Lope, dous centrais de terceira división xogando contra meniños na preferente. Marcos Ayer, que xogou de central, non sei se o xoves contra o Montañeros xa xogou de central, parella de centrais Marcos Ayer e Agulló. Miña nai, mete medo diaño. Manu Berrocal ou Agulló, que ademais dan contido co dos gorriños, dixo Joana. Rubio do Gran Peña, Martín Lago, dixo Pablo Gil Sanz. Tiago, Mati Delicado, parella de centrais Agullazo e Marcos Ayer, o golfista Pablo Agulló. Xoel Eijo, co seu gol contra Vescairón para darlle outro punto clave ao xove. Pedro Mouriño, Sombri, que volveu da lesión estivo Imperial, Juan Barbeito, Constela do Antela, ou Manu Carracedo e a súa trivela. Manu Carracedo, Miño, se non me trabuco. Así que eses foron os destacados e non temos nada máis que comentar. 1 hora e 52 minutos de directo. Corto hoxe. Corto, bueno. Cortas as entrevistas máis cortas que normalmente, pero bueno, estiveron ben as súas. ¿No? Sí. Podemos pouco lembrar. liante, non? Sandro, pouco liante, nun bar parado. Ai. Opa, que desconfigurado, niño. Desconfigurado de todo. Manu Carracedo, correcto, xoga no Miño. Correcto. Pero estivo ben. Quedan menos. Un 11 galego. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Quedan 7. Quedan 7, quedan 21 puntos. Haberá que saltarse algún. Probablemente. Veremos a ver que pasa. Esta semana 3 partidos na terceira, Ata o 150, correcto, esta tempada sí. Por certo, acábame de chegar, grazas ao Alerta Navia, que aí ten moito mérito que na derrota tamén os manden, os goles de Sandro Raposeiras do Arnoia. Así que entre semana xa os subimos. Nada máis. 3 1-1 acabou o Castellón Cultural Leonesa. 3 partidos entre semana, de 3 partidos esta semana. Bueno, esta semana. Esta semana non. Vamos a unha semana de 3 partidos. Vamos a unha semana de 3 partidos que vai ser definitoria na terceira. Semana Santa. Si saben contar, non conten conmigo. Definitoria. Conmigo sí. Non se preocupen. Así que traballaremos, aí estaremos. Moi ben, nada máis, veña, vémonos. Pero non enfermo, esperemos que non. Vémonos. Cuidadevos, botade gasolina hoxe mellor que facedes programa a vindeira semana. Sí, claro, sempre. A vindeira semana sí, en Semana Santa non o teño tan claro. Se o facemos en Semana Santa ten que ser antes, porque eu pola noite non podo. A semana que ven en Semana Santa. Pois ten que ser antes das 9, non podo ás 9. Bueno, pues mañá tensa de, o sea, bueno, a semana que ven está de vos atentos ás 12, ás 4, ás 5. Sí, por aí, quen sabe. Chao, Adri Barraca. Vémonos. No vindeiro vídeo directo. Le fica coa bola, que faz? Non se pode contar, Jatalín, segredos, non se pode desvelar toda a miña vida aquí en directo, terei que ter tamén un pouco de vida privada. Grazas.